Bos días, señoras e señores concelleiros. Iniciamos pleno do Concello, convocatoria ordinaria para hoxe ás 9 horas, día 24 de febreiro, orden do día a disposición de todas as concelleiras e concelleiros. Constatamos quórum, secretario, se abre sesión pública e iniciamos o pleno con a orden do día. Punto primeiro, actas anteriores. Algúna observación? Quedan aprobadas. Sí, sí. Espera un pouco. Quería, antes de pasar ao punto segundo, dar a benvida ás alumnas e alumnos do ciclo medio de xestión administrativa do CPR Mendiño. Seguimos ca orden do día. Punto segundo, formalización ante o pleno do nomeamento da valedora do Ciudadán. Ten a palabra a señora valedora, doña Dolores Galobar. Aos efectos, estamos diante de a formalización ante o pleno do Concello do nomeamento Dolores Galobar Carrera no cargo de valedora do Cidadán de conformidade co disposto no artigo 8 do Reglamento Orgánico da Comisión Especial de Suxestión, Reclamaciones e de Valedor do Cidadán. Señora Galobar. Gracias. Prometo desempeñar fielmente as miñas funcións como valedora da cidadanía recollidas no artículo 8.4 do Regulamento Orgánico da Comisión Especial de Suxestión e Reclamacións e do Valedor do Cidadán. Moitas gracias. Queda, por tanto, nomeada a todos os efectos de acordo con a reglamentación orgánica deste artículo. Moitas gracias. Sorte no desempeño da súa función. Gracias a todos. Gracias. Punto terceiro, declaración institucional do Pleno do Concello de Vigo polo Día Mundial das Enfermedades Raras e Crónicas, ano 2025. Queda aprobada a declaración institucional. Pasamos ao punto cuarto, proposta de designación de conselleiros e conselleiras do sector social no Consello Escolar Municipal de Vigo. Algúna observación? Perdón? Hubo unanimidade na comisión, pero en todo caso aprobamos por unanimidade, se lle parece a todas as concelleiras e concelleiros do Pleno, queda aprobado por unanimidade. Punto quinto, dar conta da resolución da alcaldía, liquidación do orzamento do Concello de Vigo e o seu organismo autónomo administrativo, Xerencia Municipal de Urbanismo, exercicio 2024. Ten a palabra don Xaime Maneiros, concelleiro de Facenda. Ben, bo día a todas e todos. Damos conta neste punto da liquidación do orzamento do ano 2024, que compre salientar de novo que cumple con todos os indicadores positivos para ser avaliado tanto pola AIREF como polo Consello de Contas. Pero o que é máis importante, cumple co indicador máis positivo para a cidadanía, porque, de acordo cos datos da liquidación do orzamento, os cidadáns de Vigo perciben 1.042 euros en gasto público deste Concello, 1.042 euros que se confrontan frente á presión fiscal de 560 euros por habitante de media
unha presión fiscal que nos coloca moi por debaixo do resto das cidades do mesmo tamaño que Vigo e tamén por debaixo do resto das cidades de Galicia. Por tanto, cunha presión fiscal baixa somos quen de trasladar á cidadanía 1.042 euros en inversión en gasto público corrente por habitante que fai que teñamos os mellores servicios públicos que teñen as cidades de Galicia e incluso do contexto de España e que sexamos unha cidade de novo solvente en términos financeiros, porque hai que recordar que este gasto por habitante se fai sen deber nada aos bancos, sen débeda pública. Hai que recordar que a Comunidade Autónoma, a Xunta de Galicia, temos coa Comunidade Autónoma de Galicia 4.500 euros de débeda cada cidadán de Galicia, é dicir, o que veñen sendo 4 salarios mínimos interprofesionais por persoa. Por lo tanto, en Vigo, cero débeda aos bancos, na Xunta de Galicia temos 4.500 euros por habitante. Pero facemos sen subir impostos. Aquí, despois, seguramente nos acusarán de que temos voracidade recaudatoria, pero quero recordar que en Ferrol suben os impostos un 10%. E quen goberna en Ferrol? O Partido Popular. Ou ben en Mos, que lle suben os impostos tamén os cidadáns de Mos e as empresas de Mos, a alcaldesa do Partido Popular. E tamén noutras vilas de Galicia, como pode ser Sanxenxo, que sube 40 euros máis o IBI, ou en vilas como en Pontareas, onde se sube o recibo do IBI un 25%, e o recibo do lixo un 85%, pasando a ser o recibo de lixo máis caro de toda Galicia, con 157 euros por persoa e habitante. Por tanto, aquí, sen subir impostos, sin facer subidas de impostos, sen débeda, e achegando todos os recursos á cidadanía, como, por exemplo, esos 45 millóns de euros que, dende o capítulo 4 de subvencións e de axudas ás persoas, comprometimos en gasto o ano pasado, o ano 2024, do que rendimos contas. Por tanto, cun traslado directo de efectos á cidadanía e cun carácter redistributivo do orzamento municipal para facer non só a mellor cidade para vivir, senón tamén a mellor cidade para as persoas. Pero, segundo punto tamén a destacar, cunha inversión, cun capítulo 6 de inversións que superou na súa execución o presuposto, o orzamento inicial para ese capítulo, con 45 millóns de euros comprometidos en inversións para a cidade con cargo ao orzamento do ano 2024. Por lo tanto, seguindo nesa transformación da cidade que estamos a desempeñar dende fai máis de 15 anos, dende que Abel Caballero é alcalde da cidade de Vigo, transformando todos e cada un dos rincóns da cidade. Por tanto, gasto social, inversión por habitante, mellores servicios públicos para a cidadanía, con cargo a este orzamento do ano 2024. E hai que dicilo tamén, pechamos o ano 2024 respetando as reglas fiscais que xa estaban en marcha, respetando o teito de gasto e respetando tamén o límite de estabilidade orzamentaria. Hai que dicir aquí que, respetando, pero hai que destacar que no ano 2024 trouxemos a este pleno sendas mocións, dúas mocións, para instar o Partido Popular a apoiar o incremento do teito de gasto que defendía o Goberno de España, que defendía o Goberno de Pedro Sánchez, e que nos obrigaron a situar a Vigo nese cumprimento dun superávit de un 0,2% do Produto Interior Bruto. Este é o motivo polo que estamos por debaixo do teito de gasto, en términos da entidade, en términos do Concello, 6 millóns para cumprir co teito de gasto e, por tanto, cumprindo con ese límite e co aforro que nos obriga esa política austericida de Bruselas e esa política austericida do Partido Popular que se empeñou tamén en apoiar no Parlamento Español xunto con Vox e con Junts no seu rechazo desas mocións que queríamos conseguir maior gasto para o Concello e, por lo tanto, para trasladar todos os recursos á cidadanía. Por tanto, indicadores positivos de acordo coa liquidación do ano 2024. E agora verán os discursos escritos e prefabricados da oposición. Grazas. Moitas gracias. Turno de grupos, turno do BNG. Ben, bo día. É un prazer, un verdadeiro prazer que poidamos contar hoxe coa presenza do alcalde neste pleno, a ver se logramos o fito histórico de que permaneza até o final da sesión, se non lle é moito esforzo. A intervención do conselleiro de Facenda, dando conta da liquidación do orzamento municipal do pasado ano 2024, podería definirse como un creativo exercicio de terraplanismo contável. Nada lles importa o que os datos evidencien ou demostren. Vostedes insisten en
impoñer o seu particular relato, mais a súa narrativa propagandística non pode ocultar as costuras dun goberno de cartón pedra. De nada vale que o señor Caballero presuma cada ano de que o Concello ten o orzamento máis alto da súa historia se cando conclúe o exercicio o único récord que se bate é o da inexecución deses presupostos. Vémolo con clareza no capítulo 6 do orzamento que se corresponde cos investimentos que é o que mide, de verdade, a capacidade de xestión dun goberno. En 2024, dun total de 88 millóns de euros, só executaron o 45,20%. Máis da metade dos recursos asignados a investimentos na cidade ficaron sen gastar. O señor Aneiros vaise afanar seguro na réplica en nos convencer de que esta inexecución é puntual e que eses investimentos han materializarse máis adiante. Pero a súa bicicleta financeira ten as dúas rodas pinchadas e a cadea solta. En primeiro lugar, porque ningún exercicio dos últimos 5 anos, e permítannos a xenerosidade de non nos remontar máis no tempo, atinxiu nin tan sequera a execución do 50% do orzamento do capítulo 6. O vuelva usted mañana permanente do señor Aneiros xa non cola. En segundo lugar, porque a súa falla de xestión o único que fai é engordar os remanentes de tesourería. Uns remanentes que coa aplicación das regras fiscais van volver estar na súa meirande parte bloqueados, isto é, inutilizáveis. Isto supón que a maior parte dos 173 millóns de euros de remanentes xerados no 2024 non poderán retornar á cidade, ás viguesas e os vigueses, en forma de servizos nin de obras. A liquidación de 2024 demostra que os seus orzamentos son o máis parecido a un esquema Ponzi, a unha estafa piramidal. As contas públicas de Caballero son como a criptomoneda de Milei, moita expectativa para logo acabar en fume no que a maioría perde. Tan avergoñados e avergoñadas están do balanzo da súa xestión que traen a este pleno un expediente convenientemente censurado, no que deciden non incluir algunhas pezas documentais tan importantes como o informe de execución de gastos por aplicación. Un exercicio tan desesperado como inútil para intentar invisibilizar a súa falla de xestión. Con todo, hai dúas grandes cuestións de importancia que non poden ocultar nese expediente. De entrada, que o seu goberno, verdadeiro campeón das privatizacións, continúa a impoñer unha severa dieta de adelgazamento público no propio Concello de Vigo. Por iso deixanse en gastar 2 de cada 10 euros do capítulo 1 de gastos de persoal. Ese falso e irresponsável aforro é o que provoca que Vigo continúe con menos bombeiros dos que precisa, é o que fai que haxa que agardar como mínimo 8 semanas para obter cita con a traballadora social, é o que provoca as filas infinitas para ser atendido no padrón ou para tramitar unha axuda municipal. Un 20% de inexecución no capítulo 1, mentras continúan sen executar todas as ofertas públicas de emprego pendentes con preto de 300 prazas de persoal municipal sen cubrir. E como corolario, esta liquidación evidencia o seu nulo compromiso con promover unha verdadeira política que facilite o acceso social á vivenda. O seu é o urbanismo de barra libre para os de sempre, pero de pés de elefante para a xente do común. Só así se explica que teñan sen executar o 89% das partidas de investimentos da Xerencia Municipal de Urbanismo, que no seu conxunto, en total, só foi capaz de gastar o 38,12% do orzamento. Esta liquidación o que deixa en evidencia é ao desgoberno do emperador Espido, a súa falla de xestión, a súa total e absoluta falla de proxecto de cidade, o feito de ter o goberno reducido na práctica a un todopoderoso e ao tempo impotente alcalde tertuliano ten consecuencias graves para a meirande parte das viguesas e dos vigueses, para os barrios e parroquias que padecen o seu abandono. Miren, nós xa lle temos sinalado dende o BNG que nunca un goberno municipal tivo tantos recursos como o seu goberno ten. E nunca, tendo tanto na historia desta cidade, ningún goberno fixo tan pouco. É claro que Vigo merece máis, moito máis. Turno Grupo Popular. Minuto. Grazas, presidente.
O que vimos hoxe novamente que no informe da liquidación de orzamentos 24 amosa unha vez máis que os recursos municipais non benefician directamente aos vigueses nin contribúen ao desenvolvemento efectivo dos servizos e as infraestructuras da cidade. E antes de entrar no detalle das súas carencias, observo que vostede, señora Aneiros, novamente pretende xogar ao despiste. O Concello dispón dun orzamento actual de 406 millóns de euros, pero só 306.000 millóns en obrigas recoñecidas, 100 millóns menos que orzamento. Parece que vostede esqueceuse dese pleno extraordinario de agosto onde fixo unha modificación unilateral á alza do orzamento. E pregúntolle novamente, aínda que sei que non o terei resposta na súa quenda, para que se incrementou o orzamento inicial de 311 a 387 millóns de euros, coas modificacións aplicadas no inicio do ano 24 e ata 400 millóns en agosto, se logo o montante definitivo previsto quedou en 351 millóns na previsión do terceiro trimestre, agora en esos 386 millóns na liquidación. É clamorosa a falla de rigurosidade deste goberno local. O que sexa unha ou outra cifra de partida, é evidente que o nivel de execución é insuficiente, o que demostra unha deficiente xestión dos recursos. Isto tradúcese en unha escasa realización dos investimentos prometidos, a incapacidade de ofrecer aos vigueses o valor en servizos que corresponde á recaudación fiscal, un remanente de 31 millóns de euros mentre seguen subindo os impostos, unha execución insuficiente e consecuente impacto nos servizos de maneira moi negativa. Explícome con concrecións no relativo aos gastos. No capítulo 1, é que xa o din o informe nos gastos do persoal, que foi de 61,37 millóns, importe prácticamente idéntico ao ano 19, debido fundamentalmente tanto ao número elevado de vacantes e demora na execución das ofertas de emprego público, como a externalización de determinados servizos que viñan prestando funcionarios públicos municipais. Leo literalmente o informe entrecomillado. Son vostedes os líderes da privatización. O capítulo 2, gastos correntes e ben en servizos, que pasou do gasto executado de 145 no ano 23 a 160 no 24, máis do 10% de incremento. O 4, transferenzas correntes, que pasou de 40 a 44, un incremento de 8,81. E, pola outra banda, proxectos sen executar, 39 millóns executados no capítulo 6 de 82, só o 47% foi realmente empregado. Se arrastran 46 millóns de euros sen executar do exercicio anterior. Promesas incumpridas en vivenda, falan da necesidade de vivenda, e teñen 20 millóns desde o ano 2013, 2016, 2018, 2019, 2020, 21, 23, 24, con 12 todavía pendentes de gasto. 631 en Bouzas, 288 en Colla, 184 en Santa Clara, San Roque, etc., etc. Non se pode exixir a outros e que un mesmo non é capaz de cumprir, señora Caride. Mire vostede nos gastos executados no informe de liquidación. Os números son números obxectivos. Exemplaridade que tampouco saben manter na xestión dos fondos externos, perdas en financiación europea, 11 millóns en ingresos, dos calos son financiación allea, gasto executado de 450.000 no 24, lembrolles, xa perdemos 200.000 dos parques infantís de Berbés e Camilo José Cela, así como o mercado de Teis. Lamento que non van a ser os últimos fondos que perdamos. Fondos da Diputación, executados 4,7 dos 15 que aparecen no orzamento 24. E da Xunta que van dicir que en Vigo non financia nada, pois non. Lembren todos, 16 millóns da Xunta en partidas como o Cedro, dependencia, o túnel del Empanto, entre outras partidas. No caso dos ingresos son vostedes moi compridores, por desgracia. Recaudan cada vez máis para retornarlle os vigueses cada vez menos. Subiron o 4% no ano 24, por iso recardan máis. Mire, señora Aneiros, a mí Ferrolemos non me ocupa, nem me preocupa, non distraia aos cidadáns. Subir ou baixar os impostos en sí mismo non di nada. O caso certo son os números. A presión fiscal por habitante pasou de 140 euros no ano 23 a 904 no 24. E, sin embargo, o esforzo inversor pasou de 179 a 139. Baixou, léase vostede os datos que aparecen na liquidación. E a tesorería, claro, non pode ser de outra maneira, reflicte o que siga acumulando remanentes en lugar de investir en servicios. O grupo de Concello pagou 987 millóns, así aparece nas obrigas recoñecidas frente aos 306. E que non quede desapercibida esa cifra, porque son 306 executados frente a esos frente a unha recaudación de 346. Vostedes recaudan máis do que gastan, aí está no informe. Como digo, ese remanente de tesorería, que chamanlle vostede remanente de tesorería, e como lembro, é non execución. Fagan vostedes un enfoque máis realista, realmente eviten esos remanentes sin vista nos cidadáns, fagan vostedes unha xestión
máis eficiente, porque a xestión actual o require, esta falta de xestión é moi deficiente. Teñen que vostedes Moitas evitar os gracias, señora compromisos concelleira. comprometidos. Moitas gracias. Presidente. Señora Neiro, seu turno final. Eu non sei quen lle escribe os discursos ao Partido Popular, pero que non sei quen os escribe porque parte de datos erróneos. Miren, deu un dato de presión fiscal que non existe. 900 euros de presión fiscal. Miren, ese vai a liquidación e lea a liquidación, verá que ese non é o dato. Por lo tanto, se parte dun dato erróneo, é que o resto sobra. Miren, pero lle respondo. Decía que non lle iba a responder, lle respondo. Sí, incrementamos o orzamento, modificamos o orzamento neste ano 2024 para incrementar e para trasladar á cidade máis e mellores recursos para desenvolver as políticas públicas deste goberno, singularmente a inversión. Sí, o fixemos, porque incorporamos os remanentes para executar precisamente o diñeiro que temos nos cartos, o diñeiro que ten os cartos que ten o Concello de Vigo. Pero temos que cumplir con unha cousa moi importante, señora Iglesias, señora representante do Partido Popular, que a regla fiscal, o teito de gasto. Eso que vostedes non quixeron modificar para obrigarnos a ter aforros. Eso é o que temos que cumplir. Por eso temos que trasladar tamén remanentes dun ano para outro. Neste ano 2025 incorporamos xa 21 millóns de euros de remanentes do ano 2024 para seguir executando no ano 2025. Claro, así trasladamos todos os recursos á cidadanía, así transformamos a cidade. Pero mire, ten casualidade que fale vostede da vivenda, dunha competencia de novo da Xunta de Galicia. Unha competencia da Xunta de Galicia, unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Léanse o Estatuto da Autonomía de Galicia. Pero miren, é que o que temos en vivenda e urbanismo é que o Estado, agora sí, nos traslada as subvencións e nos fai por anticipado o gasto que temos que facer en gasto plurianual, no ano 24, no ano 25, no ano 26 e no ano 27. Por lo tanto, de novo, volve a partir vostede dunha premisa errónea. O Estado paga por anticipado para que vayamos executando con carácter plurianual. Entérense ben antes de falar. Diputación, falaban da Diputación. Saben vostedes que os 15 millóns que nos ingresou a Diputación é o que nos debía das obras comprometidas pola anterior Diputación, pola presidenta Carmela Silva? Sabe que nos pagaron o que anticipamos? O saben? Pois eso deberían de enterarse. E miren, o Bloque Nacionalista Galego, con esa ensalada de chascarrillos, se ve que non ten moito que dicir, pero nunha cuestión común ao Partido Popular e ao Bloque Nacionalista Galego, miren, nós non amortizamos plazas de persoal. Esa é a gran diferencia na política de persoal deste Concello respecto do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. Coas ofertas de emprego público en marcha, evitando que se anulen, como lle fan a Xunta de Galicia cando saca unha convocatoria en unha oferta de emprego público que se lle anula. Aquí se mantén o emprego público e se fan as convocatorias públicas que están 22, 23 e 24 que están en tramitación. Por lo tanto, o teríamos moi fácil, recortar nese capítulo, pero non recortamos nese capítulo porque mantemos emprego público. Esa é a explicación. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Queda dada conta, por tanto, de o punto 5. Antes de pasar ao apartado de mocións, guardaremos un minuto de silencio en memoria das víctimas de violencias machistas. Moitas gracias, señoras e señores concelleiros. Seguimos ca orden de día do Pleno, punto mocións, punto 6, moción do Grupo Municipal do BNG para solicitar da Xunta de Galicia a posta en marcha dunha valedoría de igualdade
e reclamar un maior esforzo do Concello de Vigo en prol da igualdade. Ten a palabra o seu portavoz. Ben, moi bo día a todas e a todos. No ano 2023, a fenda salarial entre mulleres e homes na Galiza foi de 18,4%. As mulleres cobraron nese ano 5.000 euros menos cos homes. Estas peores condicións salariais afectan despois as pensións e, de feito, a fenda de xénero nas pensións nese mesmo ano 2023 foi do 33,61% no noso país. A orixe desta diferenza salarial está nunha maior temporalidade e parcialidade dos contratos laborais, unha maior presenza de mulleres nas actividades e categorías profesionais peor remuneradas, máis contratos temporais, máis contratos a tempo parcial, máis dificultade para acceder a postos de traballo mellor remunerados e tamén, en moitos casos, diferenzas salariais entre mulleres e homes cando desempeñan exactamente as mesmas funcións. Todo isto indica que, malia o camiño percorrido polo feminismo na conquista de dereitos, a realidade é que moitos destes dereitos están recollidos no marco legislativo e, a pesar diso, non se cumpren na realidade laboral, non se cumpren no día a día das mulleres traballadoras. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, presentamos esta moción para que o Concello se reafirme no seu compromiso feminista ante o rearme do machismo e o avance de posicións retrógradas que estamos vivindo, unhas posicións retrógradas que pretenden instalarse tanto no ámbito social como no ámbito institucional, que agravan a desigualdade entre mulleres e homes e mesmo cuestionan a violencia machista. Propoñemos tamén nesta moción que o Concello lle demande á Xunta a creación dunha valedoría da igualdade, un órgano de defensa das mulleres perante situacións de discriminación por razóns de xénero nas empresas privadas. Así como as valedorías da cidadanía ou defensorías do pobo actúan no ámbito público, necesitamos un organismo que vele polo cumprimento dos dereitos das mulleres no sector privado. Porque non chega con declaracións de intencións e boas palabras. As mulleres necesitamos que a igualdade recoñecida por lei, se faga efectiva no mundo laboral. Así se recollen varias directivas europeas dos anos 2004, 2006, 2010 e 2022 que establecen que a protección contra a discriminación por razón de sexo ten que estar reforzada por organismos independentes, con competencias para analizar as situacións, estudar posibles solucións e prestar asistencia ás vítimas. Esta valedoría de igualdade que hoxe reclamamos sería esa autoridade independente para asesorar e asistir as mulleres ante situacións de discriminación no sector privado, promover vías de negociación e dirixir recomendacións para corrixir situacións discriminatorias e tamén con capacidade para propoñer sancións ante infraccións en materia de igualdade entre mulleres e homes no ámbito privado. Propoñemos, en definitiva, un organismo independente que vele polos dereitos das mulleres nas empresas privadas e as asista cando sufran discriminacións. No Bloque Nacionalista Galego sabemos que, ante esta situación en que as mulleres continúan sufrindo discriminación laboral e soportando, ademais, maioritariamente, o desmantelamento dos servizos públicos, compre reforzar as políticas feministas en todas as administracións e tamén na administración local. Por iso queremos asegurarnos de que o Goberno municipal execute os acordos do Pleno de novembro, os que aprobamos neste mesmo Pleno, no que aprobamos unha moción que pedía aumentar significativamente os recursos que dedica o Concello á loita contra a violencia machista, poñer en marcha un plan municipal de igualdade de oportunidades, poñer en marcha un novo plan municipal de apoio a mulleres vítimas de violencia machista. Aprobamos nese pleno tamén reforzar o Centro de Información ás Mulleres e crear 2 novos centros de información á muller en Coia e en Teis para aumentar a súa capacidade de acción e aprobamos tamén asignar dotación orzamentaria para o plan de abolición da prostitución do que non volvemos ter noticias despois de meses desde o seu anuncio. Realmente de ningún destes temas volvimos ter noticias porque non as recolleu o Goberno municipal nos orzamentos para 2025. Neses orzamentos, o BNG presentou emendas para incorporar todas estas cuestións e todas esas emendas, ademais, foron rexeitadas. Nun orzamento do Concello de Vigo que supera os 334 millóns de euros e que, como vimos, acumula remanentes de tesourería de 170 e pico millóns de euros. É curioso que o Concello non atopase xeito de implementar ningunha destas accións que son necesarias, como digo, para avanzarmos na conquista dos dereitos das mulleres. Para o Bloque Nacionalista Galego, o feminismo non pode ficar en frases feitas, en campañas publicitarias nin en programas festivos. Fronte a simples declaracións de intencións e unha legislación galega que é insuficiente, lembremos que a Lei de Igualdade do ano 2023 a aprobou o Partido Popular en solitario no Parlamento galego, porque é unha lei que é absolutamente conformista coa situación actual.
Hoxe temos ocasión neste Concello de Vigo de posicionarnos conxuntamente con firmeza carón do feminismo nas súas reivindicacións que son imprescindibles para seguirmos avanzando cara á igualdade real de mulleres e homes. Moitas grazas. Turno de grupos. Turno Grupo Popular. Grazas novamente, presidente. Señora Martínez, eu agradezo con sinceridade a preocupación do BNG en materia de igualdade, a incentivar as medidas e, como non, combater a violencia de xénero, pero que esta preocupación eu vexo seriamente cuestionada cando fai apenas 6 días respaldaron unha publicación, non sei se vostede a lembra, eu podo amosala hoxe aquí, cando fixeron vostedes unha categoría, unha caricatura ao seu sindicato sobre a conselleira de política social, e que o mesmo ese sindicato, a CIGA, que fixo esa caricatura e que a mesma política, a mesma conselleira instou a que a retirasen e tamén lle instou a señora Pontón que fixese o mesmo, pois vostedes non fixeron de verdade moito caso. Pero, bueno, deixando este episodio ao marxe, eu dígolle o que xa lle dixen fai 3 meses, que nós estamos, o Partido Popular, a favor de incrementar e incentivar políticas que loiten contra a igualdade, por suposto, contra a máxima manifestación da desigualdade que é a violencia machista. Nos nese sentido, isto quedouseme trabado, tenen que disculpar. Desculpen que non quero perder o guión da intervención. Como dicía, nós temos, na Xunta de Galicia xa temos políticas nesa índole, incremento do presuposto, un dato claro totalmente obxectivo e cuantitativo, un 10% de incremento, triplicando o presuposto bipartito, unha lei pioneira en violencia digital, servizos de quenda de gardas 24 horas, asistencia integral a nenos orfos por violencia machista, vivendas tuteladas para vítimas vulnerables, centros de información da muller, que hai 84 centros integrados de información da muller que en preto de 200 concellos que atenden a máis de 16.700 persoas. Lembro que é unha competencia municipal, pero a Xunta este ano vai incrementar o seu apoio cun financiamento do 30,6%, superando 6,5 millóns de euros. Ademais, imos favorecer a independencia do empoderamento das mulleres con unha especial aposta polo emprego, impulsando axudas ao emprendemento femenino, que en 2025 contarán máis de 5 millóns de euros, o que supón máis do un 30% máis con respecto ao ano anterior. E continuarase apoiando as mulleres en situación de especial vulnerabilidade, con axudas que tamén incrementan a súa dotación nun 6% ata preto de 2 millóns de euros. Pero que a miña preocupación, debo trasladarlle agora, é por algún aspectos que propoñen vostedes na súa moción. Eu non vexo compatible sensibilización en materia de igualdade con fomento desa loita feminista en apoio de movilizacións e reivindicacións do feminismo galego de base. O componente activista que lle quere dar é demasiado evidente, incluir a presión política, a protesta social e a defensa de determinadas liñas ideolóxicas para min non é compatible cunha sensibilización equilibrada. Percíbese como partidista ou sesgado cara a determinados movementos. O concibo máis como en termos de información, formación, educación e orientación, é dicir, nunha difusión positiva de coñecementos e valores que promovan unha sociedade máis equitativa a través de accións institucionais, programas educativos e campañas públicas. A creación dunha valedora de igualdade para min tampouco é unha medida eficiente ni necesaria. Se existen organismos e mecanismos específicos para atender a discriminación de xénero, polo que a súa creación só xeraría duplicidades e un gasto innecesario. É evidente que o BNG utiliza esta moción como un comodín político para tratar de lavar a cara ao seu partido e distraer a atención de outras cuestións. Sabe cantas veces aparece a palabra igualdade no documento que resume o Congreso da UPG celebrado fai xusto un mes, o 24 de xaneiro? Unha soa vez aparece neste documento. Isto demostra que máis dos discursos grandilocuentes pouco nada lles preocupa a igualdade. A súa consistencia se reflite no seu apoio da lei do sí o sí, esa lei do PSOE que provocou a rebaixa de penas da máis de 1.400 agresores sexuais e a posta en liberdade de 126 violadores, algúns dos cales reincidiron. Esa dobre cara do BNG. Estas contradicións non se limitan ao BNG, ao PSOE, que aprobou esa lei sí o sí,
o mesmo cos seres de Andalucía, que empregou cartos públicos en drogas e prostitución, o caso mediador do Tito Berni, Ábalos, o seu catálogo de señoritas, Coldo, Aldama, claras manifestacións de falta de respeto á muller. E tamén mostramos unha preocupante desinterese do goberno local. E igual temos agora unha boa nova e pediron vostedes as axudas que destina a Xunta de 2,5 millóns. 6 persoas como vítimas de violencia de xénero poderían ter atopado un traballo se se pediran esas axudas. É curioso porque é contradictorio que vostede, señora Silva, que firmou o Pacto de Estado, ven vostede a renovar ese Pacto de Estado. Moitas gracias, señora concelleira. Grazas, presidente. Turno Grupo Socialista, súa portavoz. Señora Teniente Alcalde, guarde silencio. Guarde silencio. Señora concelleira, adiante co seu turno. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Miren, presentamos vostedes aquí unha moción a este pleno que despois de lela, a verdade que teño que decirlle que teño serias dúbidas de que vostedes realmente queiran reivindicar os dereitos das mulleres. Frente á súa moción declaratoria, teño que recordarlles que eu si pertenzo a un partido, o Partido Socialista, que foi o partido que fixo posible todos os avances que as mulleres tivemos nestes anos de democracia. A aprobación da Lei contra a Violencia Machista, o impulso ao Pacto de Estado contra esa violencia, a aprobación da Lei de Igualdade, as leis de interrupción voluntaria do embarazo, medidas no ámbito laboral para loitar contra a brecha salarial, a creación de instrumentos de protección para as mulleres víctimas de violencia de xénero, a aprobación dunha lei integral contra as agresións sexuais. Por certo, sei que vostedes tanto vilipendian, pero gracias a cal o señor Rubiales acaba de ser condenado por unha agresión sexual, que ao mellor a vostedes non lles gusta esa sentenza, aprobación de normas para favorecer a presencia paritaria das mulleres ou tamén tantas normas no ámbito da cultura, do deporte ou da ciencia. Todas estas gracias ao Partido Socialista da man do Partido Socialista. Por tanto, eu falo dende un compromiso real. De verdad que lles fastidia isto de a condena de Rubiales, o que de verdade facilita que as mulleres poidamos avanzar. Vostedes, no primeiro punto da súa moción, plantexan que esta corporación municipal reafirme o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións. En este punto formulamos unha alternativa propoñendo e poñendo en valor o movemento feminista. E yo digo porque hai moitas movilizacións e reivindicacións que, por exemplo, non defenden a abolición da prostitución ou que fan que o día 8 de marzo as manifestacións sexan máis reivindicativas de colectivos que das mulleres, que somos máis do 50% da poboación. E aí nós non imos estar. Tamén plantexan vostedes a creación dunha valedoría da igualdade e, por suposto, que nós consideramos que é fundamental ten instrumentos que permitan loitar contra as desigualdades que vostedes plantexan, pero consideramos que é moi pouco ambiciosa, porque as resolucións desta valedoría serían únicamente proposicións declarativas, sen capacidade normativa nin de decisión nin vinculante. Polo tanto, como lles decía, unha proposta moi pouco ambiciosa e que non é o que realmente precisa o impulso á igualdade. E por iso presentamos unha emenda na que solicitamos que se cree unha Consellería de Igualdade. Iso é o que ten que facer a Xunta de Galicia, que se poñan en marcha unidades de igualdade entre homes e mulleres en todas as consellerías do Goberno galego e que se cree o Instituto Galego da Muller. Realmente isto é ambicioso, isto é poñer as mulleres no centro, no protagonismo que a metade do mundo ten que ter. Xa todas e todos sabemos que en Galicia o menosprezo á loita para acadar unha igualdade real entre mulleres e homes comezou primeiro baixo a presidencia do señor Feijóo, suprimindo o Servizo Galego de Igualdade, e continúa agora co señor Rueda quitándolle o rango de Secretaría Xeral ás políticas de igualdade e desligando estas políticas da loita contra a violencia de xénero, pero despois veñen aquí e se lles enche moito a boca falando de igualdade e de cousas que lle pasan, pero cando tiñen que actuar vostedes, que é en políticas reales, aí o compromiso é cero. E por último, vostedes tamén piden no último punto que se execute o que vostedes como grupo da oposición plantexan. Pero aquí neste punto vostedes esquecen que nós temos 19 concelleiros e concelleiras e que vostedes son 3, e que polo tanto a liña política en materia de igualdade a marcamos nós, a marca este goberno. Por certo, a máis relevante e a máis referenciada de Galicia. Somos un goberno, este goberno, cun claro compromiso coa igualdade, contra a violencia machista, como queda claramente reflectido tanto nos recursos que adicamos
como nas políticas que desenvolvemos. Temos que volver a recordarlle a cantidade de políticas e iniciativas que nós si desenvolvemos neste Concello en todas aquelas que vostedes non aplican alá onde goberna. E isto tamén yo fago extensible ao Partido Popular. Somos o Concello de Galicia que máis recursos adica á área de igualdade. Somos o único concello da provincia que ten un centro de emerxencia para mulleres víctimas de violencia de xénero. O único. Somos o único concello que conta cunha rede de vivendas de protección a mulleres víctimas de violencia de xénero e as súas fillas e os seus fillos. Temos o CIM, que conta co maior número de persoal para atención ás mulleres de toda Galicia, despois da creación deste mandato de 2 novas prazas máis, o que chegamos a un total de 6 profesionais. Alá onde vostedes gobernan, nin se lle acerca. Somos o único concello de Galicia que ten un centro de documentación e de recursos feministas. O único concello que ten un programa de atención psicolóxica a menores, a fillas e fillos de mulleres víctimas de violencia de xénero. Temos un servizo municipal de atención domiciliaria e infancia. Contamos cunha Casa das Mulleres con programa... Termine, señora concelleira, leva medio minuto que non lle pude contabilizar. Perfecto, pois xa remato agora. Moitas grazas, señor presidente. Así que, como lle decía, ningunha elección do seu grupo, así que se non aceptan a nosa emenda, teremos que votarlle en contra. Moitas gracias. Moitas gracias, señora concelleira. Turno final, señora portavoz do BNG. Moi bo día de novo. Quería lembrarlles tanto ao Partido Popular como ao Partido Socialista que os avances nos dereitos das mulleres nas políticas dedicadas ao avance nos dereitos das mulleres son resultados da loita e das reivindicacións feministas, por suposto que o son, que logo algúns partidos o trasladaron a súa acción de goberno de un ou de outro xeito, pero sempre son froito da loita feminista. Non imos aceptar a emenda e non a imos aceptar, en primeiro lugar, porque elimina o que é o cerne da nosa moción, que é a creación desa valedoría de igualdade. Unha valedoría de igualdade que, lembro, propoñemos como un ente independente da Xunta. Por suposto que estamos de acordo coas súas propostas no segundo punto da súa emenda, pero do que estamos falando neste momento é de crear un organismo autónomo que vele polos dereitos das mulleres dentro das empresas privadas e si podería ter capacidade de trasladar sancións ao Consello da Xunta para que faga efectivas esas sancións nos casos en que as empresas non participen. O feito de que o Partido Popular estea gobernando e non o vaya a facer agora non quere decir que non sexa necesaria esa institución. Por outra banda, e moi brevemente, indico que o punto 3 da nosa moción foi aprobado, son todas elas medidas aprobadas neste pleno. Foron propostas polo Grupo Municipal do BNG, que é un grupo de oposición que ten a capacidade e a obriga de presentar propostas a quen goberna. E esa moción foi aprobada en novembro, polo tanto, o Goberno debería tela en conta na súa política de igualdade. Pero, desde logo, que non imos aceptar é ese exercicio de autobombo e autocompracencia, porque o autobombo e a autocompracencia, en xeral, non son nada recomendables na política, pero moito menos cando estamos falando de políticas de igualdade e moito menos cando estamos falando dun avance de posicións machistas do patriarcado que se está reformulando ideas que pensábamos abandonadas e, en neste momento, nesta situación, non avanzar en políticas feministas significa retroceder. Por outro lado, quería lembrarlle ao Partido Popular que, así como noutros lugares do Estado necesitaron facer seguidismo das políticas ultradereitas antifeministas de Vox, en Galiza realmente, sin necesitalo, xa levan aplicando esas mesmas políticas desde moito antes, mesmo de que Vox existise. Lembrolles que no ano 2009, nada máis chegar o señor Núñez Feijóo ao Goberno, desmantelaron as oficinas para atención a mulleres víctimas de violencia machista no rural. Eliminaron o Servizo Galego de Mulleres por consideralo un derroche, o mesmo que hoxe nos din que é un derroche crear unha valedoría da igualdade. No ano 2023 eliminaron do currículum do ensino a materia de igualdade en todos os niveis. No ano 2024 eliminaron a Secretaría Xeral de Igualdade e a sustituíron por 2 direccións xerais independentes, como se a loita pola igualdade e contra a violencia machista non tivese nada que ver. Miren, todos estes avances que hoxe propoñemos son necesarios porque estamos vivindo un momento de avance de posicións retrógradas e porque as mulleres aí fora deberían hoxe obter do Concello de Vigo un respaldo unánime para loitar contra a violencia machista e a favor dos dereitos das mulleres, especialmente no ámbito laboral, que é do que hoxe falamos. Moitas grazas. Rematado o debate, procedemos á votación. Sí, señora concelleira.
Non procede facer ningunha resposta. O turno final, señora concelleira, o ten... Xa fixe unha cuestión de orde, xa escoitamos a súa cuestión de orde. O turno final o ten... Guarde silencio. Guarde silencio. Guarde silencio. Guarde silencio. Cálmese usted, señor concelleiro. Cálmese usted. Estoulle dicindo que a proposta de votación a fai o grupo propoñente. A parte, lle deixei rematar o tempo. Lle deixei rematar o tempo. Señora concelleira, guarde silencio. Guarde silencio. Non ten a palabra. Non ten a palabra, señora concelleira. Non ten... O respeto é a propoñente, que é a que ten que pechar o debate. A señora concelleira do Bloque é a que pecha o debate porque é o propoñente. Non o pecha o Partido Popular, señora concelleira. Son as normas de funcionamento e, por tanto, hai que respetalas. Procedemos, por tanto, á votación da proposta punto 6, moción do BNG solicitar da Xunta de Galicia a posta en marcha dunha valedoría de igualdade e reclamar un maior esforzo do Concello de Vigo sobre igualdade. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ningunha. Queda rexeitada por 3 votos a favor, ningunha abstención e 23 votos en contra. Pasamos ao punto 7, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o levantamento da peaxe da AP9 entre Vigo e Porriño e o proxecto alternativo A52. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Presidente, buenos días a todas y a todos. El pasado 18 de diciembre, el Ministerio de Transportes y Movilidad Sostenible anunciaba en el BOE que sometía a información pública el documento técnico y estudio de impacto ambiental del proyecto del nuevo trazado de la autovía 52 para conectar Porriño con Vigo. Todos sabemos que hay que darle una solución a la peligrosidad de la A55 por su alta siniestralidad y que debemos buscar una mejora en la movilidad y la seguridad viaria. Pero también sabemos que debemos defender el proyecto que menos afección tenga en el territorio y en la vida de nuestros vecinos. El que menos lesivo sea para el patrimonio natural, cultural y que no impida un desarrollo económico. Y, sobre todo, lo que es necesario es explicar pormenorizadamente a los vecinos afectados el impacto de esta nueva infraestructura tendrá en su territorio. En unos tiempos en los que las administraciones deben acercarse cada vez más al ciudadano, los vecinos de Bembrive, parroquia de Vigo, por la que transcurrirá esta autovía, ha tenido que organizar una plataforma vecinal en busca de información sobre un proyecto que no define con claridad el número de expropiados ni el alcance de las afecciones que se prevén. Además, se ha actuado con tacticismos al aprovechar las pasadas fiestas navideñas para abrir un periodo de alegaciones de una infraestructura con grandes implicaciones vecinales y sociales. En este momento, el documento presentado por el Ministerio de Transporte sitúa a nuestros vecinos en una situación de incertidumbre, pero con consecuencias ya inmediatas a día de hoy, porque su desarrollo urbanístico está condicionado, porque una obra de esta magnitud no solo afecta singularmente a una serie de viviendas o empresas, sino que modifica para siempre las relaciones de los vecinos que continuarán viviendo en ese territorio. Y por la indefensión vecinal que genera el no concretar el anexo de ocupación en un documento técnico que clarifique las expropiaciones previstas. Además, desde este grupo consideramos que no podemos aplazar a la próxima década, como pronto, la posible solución a la alta siniestralidad de uno de los mayores puntos negros en la red de carreteras del Estado. Y además, hacerlo sin una garantía para los vecinos de que se trata realmente del proyecto con menos afección al territorio. Si este es el mejor proyecto posible, por favor, explíquenlo. Resulta especialmente llamativo que el Ministerio no considere en sus estudios el trazado existente de la AP9, casi paralelo a la A55, pero con una intensidad media de vehículos muy inferior. Mientras que la autovía A55 se encuentra saturada de tráfico con una circulación a 60 kilómetros en algunos de sus tramos, con picos de hasta 70.000 vehículos al día circulando por ella y una alta densidad de vehículos pesados, la AP9 no alcanza los 6.000 vehículos al día. La peligrosidad de
estas cifras es evidente. La A55 solo tiene 2 calzadas y 4 carriles y un trazado sinuoso que registra unos 300 accidentes al año. Esto implica que a lo largo de su vida útil ha podido suponer unos 9.000 accidentes. Son cifras intolerables que deben ser atajadas lo antes posible. Por lo tanto, solicitamos avanzar y alcanzar los siguientes acuerdos. Solicitar al Ministerio de Transportes la liberalización inmediata del peaje del tramo Porriño-Puxeiros de la autopista A9. Se trata de un itinerario alternativo y seguro como solución inmediata a la alta siniestralidad de la autovía A55. Y cabe recordar que en la actualidad el Ministerio de Transportes ya tiene una medida similar aplicada en Alicante con la AP7 de pago para descongestionar el tráfico de la autovía A70. Es incomprensible que en Alicante pueda hacerse y en Vigo no. Se trata de que el Ministerio de Transportes ha autorizado a levantar ese peaje para descongestionar esa autovía y esto se le niega a Vigo. Una vez más, se permite y aplaude el maltrato del Gobierno central a Vigo. Segundo, demandar al Ministerio de Transportes el estudio de nuevas alternativas consensuadas con el territorio. Es incuestionable para todos que Vigo necesita la mejor salida viaria hacia Madrid, pero exigimos un proyecto que se pueda ejecutar en el territorio con las mínimas afecciones posibles. Se trata de peticiones razonables y que cuentan con el apoyo social. Primero, resolver un problema grave de siniestralidad de forma inmediata hasta que exista una solución mejor, que como mínimo quedará ejecutada en la próxima década. Segundo, identificar la alternativa para la salida de Vigo hacia Madrid en túnel con menor coste social y que permita el desarrollo urbanístico de los territorios. Y tercero, alcanzar el consenso institucional y técnico con todas las entidades afectadas por esta infraestructura. Muchísimas gracias. Moitas gracias, señora concelleira. Turno de grupos, grupo do BNG. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego, o primeiro que lle temos que pedir ao Partido Popular é que se aclare, sobre todo, para non seguir a confundir a veciñanza. É coñecida e clara a posición do Partido Socialista. A52 sí ou sí por decreto, que se aguanten, por ser amável. É coñecida tamén a posición do Bloque Nacionalista Galego. Dicimos que este proxecto é innecesario, que ten unha alternativa máis eficiente, máis segura e máis costo-efectiva en termos económicos na mellora do trazado da AP9 e na súa liberación de peaxes. O que non sabemos é en realidade o que pensa o Partido Popular. O Partido Popular di que discrepa do actual proxecto de trazado deseñado polo Ministerio de Transportes, que hai que dicir coincide prácticamente de maneira exacta co previsto no novo Plan Xeral. Entón, a primeira cuestión é que outro trazado propón o Partido Popular para esa ampliación da A52 sen afeccións e sen impacto? Se vostedes estaban en contra, como din, deste trazado, por que os informes emitidos pola Axencia de Infraestructuras e a Dirección Xeral de Urbanismo da Xunta de Galiza non puxeron ningún só reparo a esta ampliación da A52 e o seu trazado en Vigo? E o máis importante, se vostedes estaban, se o Partido Popular estaba en contra deste trazado, por que non votaron en contra da aprobación provisional do Plan Xeral no que se recolle e donde ademais se desestimaban o grosso das alegacións veciñais na súa contra, como si fixemos o Bloque Nacionalista Galego, que até o momento fomos a única forza política que en todos os ámbitos e de maneira coherente votamos en contra deste proxecto. E por último, señoras e señores do Partido Popular, se están en contra deste proxecto de ampliación da 52, por que veñen de urxir, inda hai apenas uns días, por boca da súa nova e estreada presidenta local, que o novo Plan Xeral se aprobe canto antes? É este o Plan Xeral do trazado da 52. A veciñanza de Bembrive, ameazada polo proxecto de ampliación desta autovía, pero tamén a de Beade e o do resto de parroquias que poden ser tronozadas por outro vial de alta capacidade como é a PO010, que vai desembocar na mesma raqueta de Baruxáns da que é condición de posibilidade a nova A52, merecen saber a verdade. A cuestión é, o Partido Popular vai abandonar a recente pinza co Partido Socialista para impoñer a toda marcha un pexón ao servizo dos vellos e poderosos intereses dos de sempre, ou van votar en contra do novo Plan Xeral si se mantén o trazado da 52? O Bloque Nacionalista Galego xa o dicimos hoxe. Se ese trazado, como o do vial da PO010, entre outras cuestións, non son modificados no documento para aprobación definitiva do Plan Xeral, o voto do BNG vai ser en contra. E é por iso que, diante da súa moción que cheira a cinismo e a oportunismo, o BNG lle formulamos unha emenda para aclarala. Unha emenda de sustitución para clarificar os termos cos que enfrontamos esta problemática que ten enormemente
especialmente preocupadas e preocupados a millares de veciñas e de veciños de Bembrive do conxunto da nosa cidade. En primeiro lugar, efectivamente coincidimos, outros coinciden agora, nos defendímolo dende un inicio, en exixir a transferencia a Galiza da titularidade da AP9 nos termos da proposición de lei aprobada por unanimidade de todo o PSOE, menos o de Abel Caballero, que di que quere que siga xestionada dende Madrid, pero, sobre todo, nos o que dicimos é que merecemos unha AP9 que deixe de ser esa estafa diaria, esa navallada ao peto das galegas e dos galegos, e, por tanto, que compre liberala de peaxes, ¿no? Para abordar desta maneira que a AP9 que discorre en paralelo ao propio eixo viario da 52 a 55 sexa a solución máis rápida, máis eficiente económicamente, máis viável para o problema, para enfrontarmos o gravísimo problema de sinistralidade viaria neste trazado. Demandamos que o Ministerio de Transportes faga o que non quixo facer de maneira insólita, que é non abordar no estudo de alternativas a alternativa da AP9, a AP9 liberada de peaxes e con mellores conexións internas co actual trazado da 55 e a 52. E por iso o que exiximos é que se paralice o actual proxecto e que se aborde ese novo estudo. O Partido Socialista dinos que iso é unha tontería, que non é viável. Bueno, pero encarguen o estudo e demóstreno co estudo de viabilidade. En terceiro lugar, creemos que hai un elemento moi importante sobre o que o Partido Popular obviamente non quere falar, que é o de que xunto ao Ministerio de Transportes, coopere no exercicio das súas competencias para despregar alternativas ao uso do vehículo privado. Creemos tamén que non podemos desistir, o PP non o fai por razóns obvias, de que o Ministerio execute as actuacións pendentes para a mellora da actual A55, porque foi o Partido Popular quen as deixou pendentes e foi o actual goberno do Partido Socialista Sumar que non as executou. E, por último, instamos a Xunta de Galiza a que actúe con coherencia. Demandamos liberación de peaxe da AP9, liberen de peaxe a A57 como unha medida que tamén vai contribuir a reducir o tránsito na actual A55. Obrigado. Turno Grupo Socialista, señor López Font. Gracias, alcalde. Buenos días a todas y a todos. Pagamos peajes en toda la P9 por las decisiones de Aznar en el año 2000. Condenó a Galicia a pagar peajes 25 años más. La concesión de la P9 finalizaba en 2023. Pedro Sánchez, como presidente del Gobierno, hubiera tenido el honor de levantar los peajes en 2023. Día histórico, señora Sánchez, que no pudo ser por culpa del PP. El PP castigó a Galicia con 25 años más, hasta 2048. En el 2000 gobernaba el PP en Galicia. ¿Alguien recuerda una declaración en contra de la prórroga de 25 años de Aznar? Nadie. Cofradía del silencio. Antes, en el 2000, tan cobardes y ahora tan valientes y exigentes. Continuación. ¿Qué hizo Rajoy por liberar peajes y aplicar bonificaciones? Absolutamente nada. El PP de Galicia volvió a estar callado. Señora Sánchez, la A70 de Alicante es estatal. Por eso se pueden levantar peajes. La P9, por culpa de Aznar, está privatizada y hasta el 2048. Los únicos gobiernos que han hecho algo han sido los gobiernos socialistas. Hoy, bonificación del 75%. Del BNG ya no digo nada, recordando la navallada a Galicia que suponía la P9 y la cantidad de tonterías que tenemos que escuchar aquí. Proyecto túnel A52. Ninguna sorpresa en la postura del PP y del BNG. Siempre en contra de Vigo porque no quieren esta autovía directa. PP y BNG unidos, bueno, el BNG a la sombra del PP, como siempre, unidos desde el 2003, cuando derribaron a un alcalde. El proyecto de la A52 es imprescindible para la seguridad viaria y para la economía de toda el área metropolitana. Las cifras de siniestrabilidad de las que todo el mundo habla son insultantes para aquellos que rechazan este proyecto. 15 muertos, 73 heridos graves, un accidente diario cada día. Y insisto, insultantes para alguien que se oponga a este proyecto. El Partido Popular ya se opuso a este proyecto, ya lo negó Feijóo
cuando se lo ofreció la ministra de Transportes. Por lo tanto, el PP de Vigo, como siempre, a las órdenes de Feijóo y cumpliendo esas órdenes y siempre en el no. Pero vayamos a la solución que proponen. Son tan peregrinas las argumentaciones de PP y BNG que se caen por su propio peso. La solución que aportan supone más tiempo, menos seguridad y una auténtica gincana. Tienen que ver ustedes el vídeo de lo que es el recorrido de salir de Vigo y lo que ustedes proponen. El primer concepto que tiene es peligroso, con lo cual es una opción, primero, que nadie utiliza hoy, que no sirve absolutamente para nada. El vídeo, que ya se está haciendo bastante viral, ya se conoce como el vídeo de la gincana del PP y del BNG. Pero ¿no les da a ustedes vergüenza proponer un trazado de 20 kilómetros frente a los 6,1 que supone el proyecto? ¿Pero no les da vergüenza proponer 18 minutos frente a los 4 que supone el proyecto? ¿Pero se han vuelto tolos o quieren un circuito de Fórmula 1 como el de Ayuso en Madrid? No lo entiendo. Por lo tanto, BNG, como decía, a la sombra del Partido Popular, una ruta, la que proponen, que nadie hace, que nadie toma en consideración, porque supone una vuelta de 20 kilómetros y de 20 minutos. La solución no sirve absolutamente nada. Este es un proyecto único y excepcional para dar seguridad. Pero bueno, hablando de afecciones, que ciertamente lo que hacen es crear alarmismo, sería bueno que repasasen PP y BNG las afecciones del pezón, del pelotazo, que sí que suponía centenares de viviendas afectadas. Esto, lo único que están haciendo ustedes es engañar a la gente con ese alarmismo del que siempre hacen absolutamente gala. Lo que está claro es que este Gobierno y el Gobierno de España será el que intente que las afecciones sean las menos posibles. Será el Gobierno de Vigo y el Gobierno de España el que busque soluciones frente a una alternativa que es la que necesita históricamente esta ciudad y que PP y BNG, como siempre, están en contra de Vigo y de sus intereses. Así les va a los dos. Gracias. Muchas gracias, señor concelleiro. Señora concelleira do Partido Popular, seu turno final. Me gustaría aclararle al señor Pérez Iglesias que el Plan Estatal de Carreteras tiene rango superior al PESION. Por tanto, no intente distraer a nadie. Bueno, aquí hablamos, desde luego, ha hablado el señor Font de Aznar, pero yo recuerdo que en el año 94, siendo el señor Caballero diputado en el Congreso, se produjo una segunda prórroga de la concesión, que se amplió hasta el año 2023, que remataba en el 2013. Y el Partido Socialista lo amplió, desde luego, una década. No pueden hacer ningún tipo de reproche, porque, desde luego, si alguien se interesó por hacer algún tipo de modificación en el año 2017 en la autovía A52 Vigo-Porriño, fue el presidente Mariano Rajoy. Y estaba previsto ya en el Plan Extraordinario de Inversión de Carreteras. Y llegó el señor Ábalos, primero lo paralizó y después lo eliminó y lo escondió en un cajón. Ustedes reclaman en las autonómicas, con mucha altura de miras, que se levanten los peajes. Y, sin embargo, aquí se van a oponer a una medida que es absolutamente viable e inmediata, precisamente para poner solución a la gran siniestralidad de la que estamos hablando. Siniestralidad que tengo que reconocer y que todos sabemos que se produjo en el año 1987 con la licitación de la A55, cuando era ministro de Transportes el señor Caballero. Lo tenemos aquí. Y que en el año 90 vino a inaugurarla todo satisfecho con el que entonces era secretario del Ministerio, el señor Touriño. Por tanto, señores, lo que le pedimos es que
no se mofen de los vecinos de Bembrive, tengan en cuenta que hay 30.000 alegaciones, no 30.000 fotocopias, 30.000 alegaciones. Ya se han registrado en diferentes medios que desde luego habrá que tener en cuenta esas alegaciones dentro del proyecto. Lo ha reconocido el propio alcalde en su entrevista en el Faro de Vigo. Por lo tanto, implícitamente ya se está reconociendo que este proyecto tuvo cierto ocultismo y hubo cierto juego de trileros. Gracias. Este é un tema central en esta cidade. Sí. A autovía Vigo-Porriño é unha gran demanda que durante os últimos 30 anos está facendo esta cidade. Vigo-Porriño. Vigo-Porriño directo, sin necesidade de a A55, que sufrimos de forma permanente 24 horas ao día cada vez que nos desplazamos en dirección sur. Hai un goberno en España que dice que sí que o vai a asumir, que vai a facer a autovía a Porriño para prolongar a A52 hasta Vigo, porque é Vigo a única grande cidade de España que non ten autovía. A autovía remata en Porriño. E de Porriño, Vigo, Vigo-Porriño é unha tortura. Miles e miles de accidentes, miles e miles de damnificados, tempo perdido durante todo este tempo e unha caída de productividade tan importante como consecuencia delo, pero seguramente o máis importante, as vidas e os accidentes. As vidas e os accidentes. E o goberno de España, presidido por Pedro Sánchez, decide que sí que a quere facer. O máis cómodo era non facela, porque vai a costar 400 millóns de euros. E decide, por certo, a instancias e petición do alcalde de Vigo, que se vai a cometer a autovía A52 dende Vigo hasta Porriño, Madrid. Bueno, unha pequena aclaración hai que facer, porque é certo que os bulos son bulos, pero que os bulos se trallan aquí. Cando eu era ministro de Transporte, señora concelleira do Partido Popular, non tiña competencia a carreteiras. Había un ministerio que era obras públicas, había un ministerio que era obras... Guarde silencio, señora concelleira. Había un ministerio que era obras públicas e, por tanto, non era competencia do ministro de Transportes, Abel Caballero, que sí fixo, sendo ministro, o plantexamento de que a alta velocidade ferroviaria chegara a Vigo. Lástima que cesei, se non tendríamos alta velocidade neste momento na cidade. E, por tanto, sí, claro que choveu, pero para ser ministro hai que ser ministro primeiro. Pequenos detalles. E para ser alcalde durante 18 anos con maiorías abrumadoras, hai que ter o apoio dunha cidade detrás. Pequenos detalles da democracia. Funciona así. Que sucede co Partido Popular e co Bloque? Que ningún dos dous quere a 52. Compartides esa posición? Os dous grupos comparten a posición de non a A52 directa Vigo-Porriño en túnel. E a comparten, saben por qué? Porque a fai Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España, e Abel Caballero, alcalde de Vigo. Esta é a razón, non hai outra. Non hai outra razón. A razón é que están resolvendo o problema central das autovías en este territorio Pedro Sánchez, de presidente do Goberno de España, e Abel Caballero, de alcalde de Vigo. Porque, miren, señoras e señores concelleiros, miren, gratuidade de autopista, eu a pido inteira. Non solo Vigo-Tui, que va. Vigo-Tui e Vigo-Ferrol, inteira. Eu pido a gratuidade da autopista AP9 total en toda Galicia. Quede claro. Queda claro, por tanto, que a pide o alcalde de Vigo. Se é coñecido en todas partes que estou a pedir, porque quen a instaurou, privatizando e aumentando o plazo, foi o señor Aznar. E o Partido Popular calado. E o Partido Popular en Vigo calado. Todo este tempo, e agora dicindo que non, pero non falen de problemas de trazados.
señores do Partido Popular, porque cando a ministra Raquel Sánchez vino a Galicia a decirlle ao presidente da Xunta, era Feijóo entonces, que iba a cometer a A52 en túnel e que a iba a costear na súa totalidade, como corresponde, non había trazado. Era unha declaración política, de intenciones. E que sucedeu con esa declaración política? Que Feijóo dixo que non. Non había trazado. Non había ningún trazado. Non había relación de afectados. Feijóo dixo aforrese cartos, gaste noutro sitio, é fantástico. E ao Bloque lle escoitei decir a seu diputado no Congreso que era mellor que eses cartos se gastaran en outro sitio de Galicia. Bloque e PP. Bloque e PP. Bloque e PP. O Partido Popular de Vigo afronta que se pare a autovía. Se a autovía se para, vai a tardar outros 40 anos en volver a collerse. A idea. E vostedes non queren porque gobernamos Vigo nós e porque goberna España Pedro Sánchez. Por eso Feijóo dixo que non. E agora nos veñen con que hai que facer un trazado alternativo poñendo a gratuidade da autopista dende Vigo a Porriño. A autovía en túnel ten pouco máis de 6 kilómetros, dos cuales, por certo, por Mos transcurre 1,5 kilómetros, algo menos, e afecta en Mos a 3 viviendas. A 3 viviendas en Mos. En Vigo afecta a 25. E se van a quedar en bastantes menos. Miren, señores do Partido Popular e señores do Bloque, o Parque Tecnolóxico de Valladares afectou a 25 vivendas. Acordo total, unha sola non tivo acordo. Acordou Zona Franca e está o Parque Tecnolóxico neste momento en ampliación e unha parte funcionando. Bueno, pois, a partir de aí, sí, ao lado dos afectados vai estar o alcalde de Vigo todo o tempo, claro. Todo o tempo. Todo o tempo. Para que se respete a lei, por certo, e por enriba dos seus dereitos. Para que sexan tratados por enriba dos seus dereitos. E os afectados o saben, por certo. Saben perfectamente quen está en cada lugar. Pero nos propoñen ir pola autopista, como se a autopista salira dende aquí e chegara inmediatamente a 52. Avenida de Madrid. A partir de aí, Baruxáns. Hai que subir hasta Puxeiros. Ao chegar Puxeiros hai que facer unha salida para ir á autopista certamente complexa, por non decir peligrosa. Se entra na autopista P9 e un marcha para Portugal. Non marcha para Porriño, marcha para Portugal. E pasa Porriño e chega ao vial de enlace. Cando chega ao vial de enlace hai que salir peligrosa salida. Hai que coller o vial e recollelo, volver a entrar na A55 peligrosa entrada, entra na A55 e outra vez para Vigo. Vimos outra vez para Vigo. Andamos un número importante de kilómetros e entón hai que salir peligrosa salida para coller a A52. Viven ustedes en Honolulu? Viven ustedes en Honolulu? Viven ustedes en Honolulu ou viven aquí? Porque canta xente utiliza esa autopista e canta xente vai a utilizar. O saben perfectamente. Nadie vai a utilizar esa autopista. Nadie. Non se poñen nerviosos. As falsedades e as mentiras no debate quedan reflexadas. Por tanto, que é o que queren? Que non se faga a 52. Teñen vostedes a toda a cidade enfrente. Teñen vostedes a toda a cidade enfrente. Intentan paralizar. Tranquilos. Queren parar a A52 actual. Ya queren parar porque a fan Pedro Sánchez e Abel Caballero de alcalde de Vigo. E dito eso, temos que seguir, Guarde silencio, señora concelleira. Guarden silencio. Hai un reglamento que hai que respetar. E lles exixo que respeten o reglamento. E seguimos con a A52. Se poñen nerviosos porque saben que van a caer ustedes en voto dunha forma estrepitosa.
porque se están opoñendo ao máis importante en esta cidade. Unha autovía en condiciones. E fai un rato inventaban que eu era o ministro responsable desa autovía. Miren se poden lanzar bulos. O mesmo que pretender que un trazado en autovía, en túnel, que require pouco máis de 4 minutos enlazando directamente con A52, chegan ustedes a Baruxáns, collen a nova autovía e dereitiños a Madrid. E dereitiños a Madrid. E ustedes queren alterar eso por volver a subir a Puxeiros. Volver a subir a Puxeiros. É máis que toda autovía nova xunta. Solo subir hasta Puxeiros. O é que non recorren isto. O é que non recorren isto. Non recorren. Ai, Dios mío. Ai, Dios mío. Non, a mí non me extraña que vostedes teñan... A mí non me extraña que vostedes teñan 3 e 5 concelleiros, non me extraña. Como van a ter máis? Están sempre en contra desta cidade. Se está toda a cidade demandando a A52, todo o territorio demandando a A52 e vostedes en contra. Non é un problema de trazado, porque cando Feijóo dixo que non había trazado. O presidente da Xunta. Cando a ministra viu aquí e lle dixo vou a facer esta autovía, non había trazado. Era unha intención política, dicíndolle de un coste. Falou 350 millóns de euros que iba a pagar. E cando dixo eso, Feijóo dixo, lle puxemos o vídeo, dixo non, aforren os cuartos, non a fagan. Era unha declaración política de Feijóo en contra da A52, porque é Vigo. E todo aquilo que sexa Vigo, o Partido Popular o vamos a ter enfrente, sempre, todo o tempo. Miren, señores do Partido Popular, lles vou a recordar, vostedes apoyaron deixarnos sin unha caixa de aforros. Vostedes, que ten que ver eso? Non ten importancia para o Partido Popular que nos quitaran unha caixa de aforros. Non ten importancia. Pero vostedes, señores do Partido Popular, nos deixaron tamén sin tren de alta velocidade Vigo-Madrid. Vigo-Madrid. Cando, dende a Xunta de Galicia, gobernando o Partido Popular, dixeron que a opción era Coruña-Santiago-Ourense. E deixaron fora a Vigo. Deixaron fora a Vigo. Nos deixaron sen alta velocidade, nos deixaron sin caixa de aforros, quixeron pecharnos o aeroporto. Se acordan? Galicia aeroporto único. Se acordan? Quixeron deixarnos, nos anularon a área metropolitana, e quixeron deixarnos sin partido xudicial. Hubo que tumbar unha lei a un goberno con maioría absoluta e se tumbou esta lei dende Vigo. Vostedes teñen unha larguísima historia de agravios contra esta cidade, moi seria. E saben que? O Bloque a maior parte das veces con vostedes. O Bloque a maior parte das veces con vostedes. Pero xa lles quero decir, arrancan vostedes con un inmenso error, opoñerse a A52. Un inmenso error, opoñerse e que paremos a A52. E, por tanto, señoras, señores concelleiros, dende aquí eu manifesto o apoio deste goberno, do alcalde, e das 18 concelleiras e concelleiros do goberno de Vigo, o noso apoio a 52 e todo o apoio aos afectados. Como se fixo no Parque Tecnolóxico de Valadares. Non se poñan nerviosos, estén tranquilos. Si van a ter moi mal resultado nas seguintes eleccións municipales, xa yo vaticino, van a ter mal resultado. Por tanto, queda claro que apoyamos a A52 dende este goberno, que nos deixou con unha autopista con peaxes durante anos e anos e anos foi o señor Aznar que aprobou aquilo, quen a privatizou foi o señor Aznar, e nós desde aquí seguiremos apoiando a autovía directa en túnel a Porriño, con todo o respeto aos afectados. E cando imos falar de que hai 400 inmuebles afectados, que pasa esta autovía? Pola Quinta Avenida? Pasa pola Quinta Avenida. 400 inmuebles afectados. En Mos ten 1,5 km. Por tanto, señoras e señores concelleiros, o noso apoio
é evidente. E rematado o debate, procedemos á votación da moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o levantamento da peaxe Vigo-Porriño e proxecto alternativo, en suma, que separe o actual da autovía. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Non hai ningunha. Queda rechazada a moción por 18 votos en contra, 8 a favor e ningunha abstención. Siga habendo luz verde, felizmente, para 52 tras 30 anos de espera en esta cidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto 8º, moción do Grupo Socialista, instando a Xunta de Galicia a creación de escolas infantiles de titularidade autonómica. Ten a palabra a señora concelleira. Grazas, presidente. O próximo mes de marzo empeza o prazo de novas solicitudes nas escolas infantís. A escolarización de 0 a 3 non é obrigatoria, pero cada vez máis familias optan por iso. É beneficioso para os proxenitores porque lles permite conciliar a vida laboral coa vida familiar e é beneficioso para as e os pequenos que inician pronto a aprendizaxe e a socialización cos seus iguais, garantindo os principios de equidade e inclusión e facilitando a detención precoz de necesidades e a súa atención temperá. A taxa de escolarización no primeiro ciclo de educación infantil en España é máis alta que a das medias da OECD e da Unión Europea. E é verdade que Galicia está á cabeza de España na escolarización nesta etapa. Grazas á Xunta? Non. Os datos do Ministerio do curso 22-23 recollen que Galicia tiña 491 centros que impartían educación infantil de 0 a 3 anos. Deses 491, 258 eran públicos e 233 privados. Pero resulta, fíxense ben, que dos 258 públicos, 182 son das administracións locais, dos concellos. É dicir, o 70%. A taxa de escolarización grazas á Xunta? Vai ser que non. Pero aínda hai máis. O curso pasado, casi medio millar de nenas e nenos quedaron sen praza nas escolas infantís da Xunta da nosa cidade. Un 44,8% dos e das solicitantes. E con estes datos, a Xunta vai e devolve máis do 64% dos fondos europeos de recuperación que entre 2021 e 2023 se transferiu o Goberno de España para crear ata 3.417 novas plazas públicas de 0 a 3 anos. Dos 34,85 millóns de euros recibidos, a Consellería de Política Social devolve 22,3 millóns, o que demostra varias cousas. Primeiro, a incapacidade do Partido Popular para xestionar os fondos europeos. Segundo, non queren crear novas plazas públicas. Terceiro, lle queren pasar a responsabilidade aos concellos, como sempre. E cuarto, apostan por un modelo que beneficia intereses privados por riba do público. Aclaremos este derradeiro punto para que non haxa dúbidas. En xuño de 2024 saí a orden para a concesión de axudas a entidades privadas para o fomento da gratuidade de 0 a 3, para o curso este, o 24-25. Un total de 45.716.782 euros. Casi 46 millóns. En agosto de 2024 saiu a orden para a concesión de axudas para as escolas de titularidade municipal de 0 a 3. Un total de 7.713.400 euros. Casi 8 millóns. Hai diferenza. Do total dos cartos empregados na gratuidade, as escolas municipais reciben un 14,4%. Si, claro que hai moita diferenza. Está claro que o que entendemos e o que investimos en educación infantil é moi diferente entre o PP e o PSOE. Non hai máis que comprobar
que en Galicia estas escolas seguen dependendo da Consellería de Política Social, non de Educación. No 2008, José Luis Rodríguez Zapatero puxo en marcha o Plan Educa 3 para a creación de 300.000 prazas de ensino infantil de 0 a 3 anos ata 2012. Un plan que estaba dotado con 1.087 millóns de euros. Pero que pasou a finais de 2011, que chegou o Partido Popular. E a entón secretaria de Estado de Educación deu por finalizado o programa dicindo que para o goberno de Mariano Rajoy este programa tiña un compoñente menor e de tipo asistencial importante. Menor, falando de 300.000 prazas e dunha etapa cuxa finalidade é de contribuir ao desenvolvemento físico, afectivo e social das nosas nenas e dos nosos nenos. Pero sigamos, fan falta máis prazas? Sí. As competencias de quen son? Da comunidade autónoma. A oferta e a financiación son a súa responsabilidade. Por tanto, a Xunta é a que ten que crear os espazos e os servicios necesarios para que ni ningún pai ni ningunha nai teñan que elexir entre traballar ou coidar. Apostar pola educación é apostar por un mellor futuro, pero apostar pola educación infantil é apostar por unha infancia de calidade. Grazas. Gracias, señora concelleira. Ten a palabra o Grupo do Benega. Sí, grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Miren, non cabe dúbida que as escolas infantís de 0 a 3 anos xogan un papel fundamental para permitir a conciliación laboral e familiar, sendo un recurso imprescindible para cada vez un maior número de familias na nosa cidade. Por poñeros en contexto, Vigo conta na actualidade con 9 escolas infantís públicas de titularidade da Xunta de Galiza, que mesmo sumadas as 9 de titularidade municipal fanse insuficientes para cubrir a demanda actual. Así o demostra que a oferta en centros privados sexa un 66% superior a suma de todas as escolas públicas da Xunta ou do Concello, 30 fronte ao 18. No último procedimento de adxudicación de prazas nas escolas infantís da Xunta de Galiza, máis de 500 nenas e nenos quedaron sen praza. Nalgunhas, como é o caso da Galiña Azul da Rúa Palencia no barrio do Calvario, máis de 100 solicitudes non foron admitidas. As prazas ofertadas nas escolas infantís públicas son totalmente insuficientes en Vigo, onde hai censadas máis de 5.000 crianzas de 0 a 3 anos. As máis de 500 nenas e nenos que non foron admitidas nos centros dependentes da Xunta, hai que engadirlle os preto de 200 que quedaron fora nas dependentes do Concello de Vigo e as moitas familias que acoden directamente a centros privados ante a imposibilidade de accederen a plazas públicas. As 1.300 prazas públicas de escolas infantís ofertadas en Vigo cobren escasamente o 25% das necesidades das familias viguesas. Isto que quere dicir é que 3 de cada 4 crianzas non teñen opción de ter en praza na cidade de Vigo. Analizando estes demoledores datos, é preciso adoptar medidas para incrementar a oferta actual cun verdadeiro compromiso a nivel político. Como demostramos o Bloque Nacionalista Galego na nosa acción durante o goberno bipartito, coa que logramos multiplicar por 5 o número de escolas infantís públicas no conxunto de Galiza en apenas 4 anos. Medidas como a gratuidade das escolas infantís para todas as familias galegas impulsada polo goberno do Partido Popular, que beneficia a iniciativa privada, son insuficientes, xa que son moitas as nais e pais de Vigo que, a pesar de esperar as portas dos centros privados desde madrugada e de solicitar prazas nas escolas públicas, acaban por ter que recorrer os avós, as avoas ou outros familiares para o cuidado das crianzas. Ou incluso, principalmente, no caso das nais, vense obrigadas a reducir a súa xornada, coa disminución salarial que isto supón, ou deixar o seu traballo, acrecentando así a desigualdade laboral entre homes e mulleres. Este é un servizo educativo esencial ao que teñen dereito todos os nenos e todas as nenas e que o Goberno galego ten o deber de garantirlles cunha rede pública de escolas infantiles que en Vigo, como maior cidade da Galiza, deben estar suficientemente dotada. E así yo vimos reclamando reiteradamente ano tras ano o Bloque Nacionalista Galego, incluindo nas nosas emendas aos orzamentos da Xunta partidas que permiten aumentar sustancialmente a rede de escolas infantís na nosa cidade e sempre atopamos o non por resposta por parte do Partido Popular.
Entendemos que é necesario que este pleno exisa o alargamento da oferta de prazas públicas nas escolas infantiles e que a Xunta asuma a bonificación real e efectiva das de titularidade municipal, porque moitas familias xa non poden agardar máis tempo. Por iso, BNG, formulamos unha emenda a esta moción para demandar de maneira absolutamente concreta que a Xunta garanta os investimentos necesarios para, como mínimo, a apertura de 3 novas escolas infantís no curso 2025-2026. Votaremos en coherencia a prol desta moción, pero farémolo lamentando que o Goberno municipal practique o dobre discurso diante dunha cuestión que afirman tanto lles preocupa. Porque hoxe resulta injustificable que os seus votos dixeran que non neste mesmo pleno a emenda co que o Bloque Nacionalista Galego defendimos destinar 250.000 euros dos orzamentos municipais deste ano para elaborar os proxectos de 3 novas escolas infantís municipais nos barrios de Teis, Colla e Calvario que acompañarían as que o Bloque Nacionalista Galego lle demandamos a Xunta nos barrios de Navia, As Travesas e Bouzas. En isto non vale a excusa, señor Alonso, de falla de competencias, porque, para o que teñen interese, pouco lles importa se as competencias son propias ou impropias, xa sesa para subvencionar aerolíneas privadas en Peinador ou becas de inglés, a non ser, claro, que acrediten en que esas dúas cuestións, as que decidiron dedicar casi 4 millóns de euros, son máis importantes que a atención educativa dos nenos e das nenas vigueses de menos de 3 anos. Moitas grazas. Gracias, señor conselleiro. Ten a palabra o Grupo Popular. Sí, gracias, buenos días. ¿Cuánto le importa al PSOE de Vigo la educación infantil en esta ciudad? Que empezamos a hablar de ello y se ve a la mitad de los concejales, en fin. Y es que esta moción es una auténtica desvergüenza, y lo saben ustedes, ¿no? Y se atreven a hablar de devolución de fondos europeos. Ustedes, que han devuelto 700.000 euros de la reforma del mercado de Teis, 360.000 euros del eje comercial Bouzas-Teis, 120.000 euros del parque infantil del Berbés y 120.000 euros del parque Camilo José Cela. Y aún quieren dar ejemplo. ¿Pero ejemplo de qué? Será, en todo caso, de mala gestión o de inoperancia. 1,3 millones de euros que han devuelto por falta de previsión, por no saber ejecutarlos y por su absoluta incompetencia. Y ese dinero que han devuelto lo vamos a pagar los vigueses. Y lo haremos por su total incapacidad. Y ahora hablan también de educación infantil 0,3 pública. Aquí sí, aquí ustedes se erigen en defensores de la educación pública. Pero claro, cuando gobiernan, hacen totalmente lo contrario. Y un ejemplo es Vigo. 9 escuelas infantiles que tiene el Concello municipales, y las 9 están privatizadas. El 100% es que no tienen ni una sola de gestión pública, ni una sola de ellas. Las 9 privatizadas, en manos de empresas privadas. ¿Qué dirían ustedes si la Xunta decidiera privatizar un colegio público? ¿Qué dirían? Y aquí todas. Y aún quieren dar ejemplo. Desde luego, una vez más en Vigo, haz lo que yo digo, pero no lo que yo hago. El eslogan favorito del señor Abel Caballero. Demagogia pura, como en todo. Mire usted, Galicia es, por segundo año consecutivo, la comunidad autónoma con mayor tasa de matriculación 0,3 de toda España, con más de un 60%. Estamos 13 puntos por encima de la media nacional y 13 puntos más que antes de implantarse la gratuidad. ¿Y sabe usted cuál es el objetivo que marca la Unión Europea para 2030? El 45%. Por tanto, 6 años antes de llegar a esta fecha, en Galicia ya superamos en más de 15 puntos este objetivo. Y esto se consiguió gracias a que Galicia tiene escuelas infantiles que son totalmente gratuitas, un ahorro de familias de más de 3.000 euros cada curso. Y esto se hace gracias a que la Xunta del PP destinó a ello más de 65 millones de euros cada año. Y son de fondos propios, 100% de fondos propios. Una medida única en toda España. No la hay en ningún otro sitio de España. Y la hizo el PP. Una inversión que asume, por cierto, la Xunta en solitario. Porque el gobierno socialcomunista del señor Sánchez, demasiado ocupado en líos judiciales y en contentar a sus socios nacionalistas, sigue sin ayudar. ¿Sabe usted cuánto aporta? 0 euros. Nada. Ni un solo euro. 0. Y eso que el PSOE dice tener como objetivo la gratuidad de la educación infantil. Pero claro, con el dinero de todos. Porque hace como con todo. Una ley de dependencia en la que se obliga a asumir el 50% del gasto y ya le debe a Galicia 2.500 millones de euros. O una ley ELA sin dotación presupuestaria alguna. También 0 euros.
Debería de darles vergüenza con esto. Y para ustedes, como no, quien lo hace mal es la Xunta de Galicia. Por supuesto, nada que criticarle al señor Sánchez, un presidente que ha demostrado ser un absoluto anti-Galicia y muy especialmente un total anti-Vigo. Así que seamos serios. Pidan ustedes también esto a Pedro Sánchez, que él lo prometió y no lo cumplió. Y si él cumple su promesa, lo cual no parece fácil, dados los antecedentes, la Xunta podría aportar mayor financiación al Concello de Vigo. Esto sí que iba a beneficiar a los vigueses. Y los fondos europeos que menciona eran fondos trampa. Esto lo saben ustedes perfectamente, porque lo que hizo el Ministerio es diseñarlos pensando en los territorios que tienen menos plazas. Y ese en Galicia no es el problema. Mire usted, la Xunta, tal y como le pidió el PSOE, su partido, reservó estos fondos para los concellos. Se lo pidieron ustedes. Y sacó 3 convocatorias, no una ni 2, 3 convocatorias para que pudieran pedir este dinero y crear hasta 1000 nuevas plazas públicas. Uno de los concellos que las podrían pedir era el de Vigo, para su nueva escuela infantil en el Chouzo. Pero Abel Caballero no lo hizo, no lo pidió. Y no lo hizo porque los fondos no se ajustaban a Vigo, como tampoco se ajustaban en Galicia en general. Y esto porque hubo un mal diseño de los mismos. Se diseñaron mal. Y con esto Pedro Sánchez perjudicó a Galicia y también perjudicó a Vigo. Porque si a Galicia somos líderes de educación infantil es gracias a la gratuidad. ¿Por qué no usar los fondos en esto? Y se lo pedimos al Ministerio. ¿Y qué dijo el Ministerio? Que no. Y dijo que no durante meses, por lo cual no querían que se gastaran. Fue el Ministerio el que no quería que se gastaran. Así que, señor Alonso, déjense de demagogia contra la Xunta y, por una vez en la vida, pídanle algo al señor Sánchez. Nada más, gracias. Señora voceira do Grupo Socialista, ten a palabra. Bueno, non imos a entrar en determinadas cousas porque creo que ao final o que falta é un pouco de falta de educación. Creo que é un pouco de falta de educación. Entón non imos a entrar en cousas. Primeiro, a consideración das etapas educativas e dos investimentos nestas etapas está clarísimo de quen son. Acabo de falar antes que quen fixo unha aposta decidida por crear plazas foi un goberno socialista, o de José Luis Rodríguez Zapatero. E teñolle que recordar que fai 3 anos foi outro goberno socialista, o de Pedro Sánchez, quen lle dou carácter educativo a esta etapa. Lle dou carácter educativo a esta etapa. Foi o primeiro que falou do carácter educativo desta etapa. Entón, creo que leccións ningunhas. Despois, eso dos fondos trampa, a verdade que decir ese tipo de cousas cando se reciben, é dicir, que non lle cumplen a vostedes. Vostedes o que queren é seguir recibindo cartos para darlle á privada. No, a ver, que quedou moi claro. Creo que os datos, a min, que ademais... Discúlpeme un momento, señora, un minuto, señora Alonso, miren. O grupo do BNG e o Grupo Socialista están mostrando un total respeto. Cando vostedes interveñen, houve un silencio absoluto. Pídolles que vostedes o manteñan cando están falando os voceiros do Grupo Socialista. O pido. Grazas. Ya está bien, Ya está bien. A ver. Declarar que alguén amosa ignorancia é verdade se está plantexado en torno a unha mostra clara dun bulo, de unha mentira que, ademais, o Partido Popular está facendo correr por as redes sociais. En todo caso, cando o Grupo Socialista interviu nun debate falando o señor Caballero, presidente deste pleno, era porque vostedes estaban vociferando sin parar. Pero no resto do pleno, tanto o BNG, repito, como o Grupo Socialista, están mantendo un silencio absoluto, simplemente reclamo. Eu, de verdad, eu quería que vostedes estarían contentos, hoxe, pero os veo nerviosísimos, non sei que lles pasa. Tranquilidade, simplemente intentemos ter un debate tranquilo, nada máis, non estou dicindolles nada máis, así que, señora Alonso, volve vostede a ter a palabra. Bueno, eu vou facer un pequeno resumen por non entrar en outras historias.
Unha pregunta. Fan falta prazas de educación infantil de 0 a 3 anos na nosa cidade? Sí. Recibían cartos, o Goberno de Galicia recibía cartos para facer esas plazas? Sí, non nos quixo. Non llevou. Pero voulle decir algo que me parece máis importante. E como lembrou o meu compañeiro que está aquí. Dice, Vigo puxo primeiro a gratuidade, a Xunta foi despois. E, ademais, en Vigo teño que recordarlle que as nosas escolas son gratuitas de verdade o 100%. É gratuita a atención educativa, é gratuito o comedor con cociñas propias nas que se preparan menús supervisados por un servizo específico de nutrición infantil, e é gratuito o servicio de orientación e o gabinete psicopedagóxico de atención temperá. Gratuito, todo, todo e todo. Na Xunta non. E todo isto, sabendo que o Concello de Vigo recibe unha axuda económica que, segundo un estudio de costes realizado pola Concellería de Orzamentos e Facenda no ano 2023, representa o 18,78% do custe das escolas infantís municipais, moi lonxe dese 100% que di a Xunta que financia. Polo tanto, o único que estamos falando é que en Vigo o que pedimos é máis escolas infantís e pedimos que, en realidade, exiximos, non pedimos, exiximos a bonificación real do 100% da atención educativa nas escolas infantís do noso Concello. E seguiremos pedendo. É unha cousa, un hincapé. A Xunta ten 9 escolas infantís na cidade. Dúas son para traballadores. E dúas as xestiona tamén, as paga tamén este Concello porque son do Consorcio Galego de Benestar Social. O sea, que a ver en que queda eso. O seu tempo, señora concelleira. Imos a someter a votación perdón. A emenda. Vale. Unha vez que se ten aclarado que non se acepta, someto a moción do Grupo Socialista instando a Xunta de Galicia a creación de escolas infantís de titularidade autonómica a votación. Votos a favor? Votos en contra? 19 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto 9 da moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a cubrición de prazas de profesionais nutricionistas en atención primaria. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, presidenta. Bos días a todos e a todas. Sabemos que a alimentación é un dos piares básicos para a nosa supervivencia e un dos aspectos máis relevantes no manteñemento da nosa saúde. Aínda que non se dispón de datos a nivel local, podemos indicar que estamos ante 950.000 mortes anuais relacionadas cunha dieta inadecuada. Dietas inadecuadas que hoxe en día moitas veces prodúcense promovidas por un marketing que foi capaz de chegar onde non chega a saúde. Dietas inadecuadas que tamén poden levar á obesidade. En Galicia somos a segunda comunidade autónoma con maior taxa de peso en España. O 39,5% dos adultos mostran sobrepeso e, aínda que os nosos datos son algo inferiores, estamos nun 38,4%, que sigue sendo un porcentaxe moi alto. E non fai moito, médicos de Vigo alertábanos de que a obesidade iba camiño de convertirse noutra pandemia e que a situación empezaba a ser moi alarmante. Dietas tamén inadecuadas que poden afectar a persoas con idade e, se falamos de Vigo, hoxe sabemos con datos moi recientes que temos unha población maior de 64 anos que representa xa o 24% do total do noso concello. E poderíamos seguir con multitud de casos de dietas inadecuadas, sobre todo cando non nas axustamos ás necesidades que demandan algunhas enfermedades. E cando a forma de comer non se axusta ás necesidades das persoas, false necesaria a figura dun nutricionista. Porque, como di Beatriz Robles, tecnóloga en alimentación e nutricionista,
é máis fácil cambiar de relixión que de dieta. Pois ben, para dar resposta a estes problemas que tiña a sociedade que tiñamos aquí, a Xunta iniciou no mes de decembro do ano 22 un plan para dotar de nutricionistas o Servicio Galego de Saúde. Decíase en aquel momento que, ademais de facer o seguimiento de pacientes con diálisis, hipertensión e insuficiencia renal crónica, atenderían a persoas con alerxias e intolerancias alimentarias, con calquer patoloxía digestiva, a población con obesidade e problemas de alimentación no embarazo. Eran, en total, 94 nutricionistas que se incorporaban como personal estatutario temporal e deles 16 eran asignados a Vigo. Pero a Xunta de Galicia decidiu recortar os efectivos en Vigo e quedarán só 9 dos 16 que tiñamos a partir do próximo día 1 de marzo. Podemos afirmar que, a pesar de ser unha figura recente na sanidade pública galega, ten un papel moi relevante na prevención de enfermedades. Son profesionales que teñen desde o inicio da súa labor as axendas cheas e atendían a varios centros de saúde, salvo os que estaban destinados en Colla, Teis e Pintor Colmeiro. Pero, a pesar do recoñecemento da súa gran labor, a Xunta de Galicia de novo pasa a rebarbadora da sanidade e de novo pasa a rebarbadora especialmente na cidade de Vigo. E, como decía, a partir do próximo 1 de marzo, Vigo somente contará con 9 deses profesionales. Pero, claro, hasta agora pagaban outros. A Xunta de Galicia vendeu moi ben este programa, pero o que calou a Xunta de Galicia é que estes profesionales estaban contratados con cargo a fondos europeos. E agora que toca pagar dos presupostos da Xunta de Galicia, rebáixanos a casi a mitade. A Xunta de Galicia non pensa na población que deixan desatendida, non pensa no número elevado de tarxetas que van a ter que atender os nutricionistas que quedan. Tampouco pensa nas condicións laborais dignas, porque moitos profesionales tendrán que atender a varios centros de atención primaria. Por exemplo, unha plaza de Vigo ten que atender a Porriño, Salceda, Mos, Bembrive e Lavadores. En definitiva, a Xunta, unha vez máis, abandona a esta cidade nunha área tan importante como é a saúde. Por iso lle pedimos que cubra inmediatamente as 16 prazas de nutricionistas que estaban a traballar nesta cidade, porque hai moita poboación que realmente os necesita. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora conselleira. Ten a palabra o grupo do Bloque Nacionalista Galego. Ben, o BNG imos apoiar esta moción, no entanto, despois da introdución da defensa que ven de facer a portavoz, a voceira do Grupo Socialista, sí que consideramos pertinentes algunhas consideracións, algunhas de contexto. Reducir o problema de nutrición á obesidade é non entender o alcance completo do problema. Reducir a nutrición a unha cuestión de saúde ou do punto de vista da abordaxe sanitaria é tampouco non entender o alcance do problema. A nutrición é tamén un problema de clase. Ten a ver coas condicións materiais de vida e de traballo da maioría social. E son innumerables os estudos científicos que evidencian que a menor poder de compra, peor capacidade de alimentarse de maneira adecuada ou de maneira correcta. E creemos que é necesario colocar estes elementos tendo en conta que unha parte importante dos trastornos de conduta alimentaria non veñen derivados desa pandemia de obesidade, sino ao contrario, veñen alimentados e empurrados por esa ofensiva gordófoba, donde se impoñen uns determinados paradigmas de corpos normativos, e iso que explica algunhas das situacións das que vou facer alusión a continuación. En todo caso, coincidimos co Grupo Socialista en que a supresión da dotación de nutricionistas dos centros de saúde é un claro e novo ataque da Xunta do Partido Popular en contra da rede de atención primaria da nosa cidade. Unha supresión que tamén hai que sinalar engádese a negativa reiterada do Goberno galego, antes de Feixóo, agora de Rueda, de dotar a área sanitaria de Vigo dun
dunha unidade especializada en desordes alimentarias, tal como estaba prometida polo propio Partido Popular dende o ano 2015. Unha unidade que infelizmente arestora só existe con 8 prazas en Santiago de Compostela e que sería un instrumento imprescindível para a abordaxe integral destes trastornos, uns trastornos que experimentan un continuado e moi preocupante aumento, adiantándose, ademais, cada vez máis as idades nas que debutan, facendo, por exemplo, que no caso da anorexia nerviosa este trastorno, este gravísimo trastorno alimentario arranque xa entre os 12 e os 14 anos. Isto é o que fai que as consultas psicolóxicas e nutricionais por causa dos TCA se teñan incrementado en máis dun 60% dende o ano 2021, tal e como recollen algunhas entidades que operan no ámbito do combate dos TCA e do acompañamento das persoas que o padecen, duplicándose ademais o número de hospitalizacións. Diante desta situación, cal é a resposta da Xunta do Partido Popular? Pois, en primeiro lugar, negar a atención especializada a través desa unidade que tiña que estar aberta dende o ano 15 no Hospital Álvaro Cunqueiro, derivando a uns poucos menores a moi deficiente e insuficiente unidade psiquiátrica infanto-xuvenil do Álvaro Cunqueiro, que presenta unhas condicións absolutamente lamentáveis, e agora retirando as e os profesionais da nutrición dos centros de saúde. No entanto, dende o BNG, apoiando esta moción, sí que lle formulamos unha emenda constructiva, en positivo, de engádego que entendemos completa o sentido da súa moción e que permitirá unha abordaxe integral dos trastornos de conducta alimentar e tamén a mellor atención de outras patoloxías. Por iso o que lle propoñemos é que engadamos un novo acordo na que instemos dende este pleno o Goberno galego a adoptar as medidas necesarias para dotar os centros de saúde da cidade de persoal especializado en psicoloxía clínica, que ten un evidente impacto no que ten a ver coa atención dos TCA, en fisioterapia, en logopedia e tamén en terapia ocupacional, para permitir unha atención sanitaria integral e máis completa no conxunto da atención primaria, axilizando ademais a carga asistencial de medicina de familia. E ademais creemos que é imprescindível alargar a carteira de servizos de enfermería co conseguinte reforzamento do seu persoal. Nunha cidade na que se tardan de media máis de 3 semanas en obter unha cita en atención primaria, dende logo creemos que unha parte importante da solución pasa por avanzar nese despregamento, nese reforzamento dos centros de saúde, non só con nutricionistas, tal e como se demanda na moción do Partido Socialista, senón con tamén estes outros profesionais especializados que son imprescindíveis, que son vitais para dar unha abordaxe completa tamén do punto de vista de todas as patoloxías, de todos os trastornos, de todas as situacións de saúde que teñen a ver coa nutrición. Tendo en conta un dato que é, dende logo, na nosa opinión moi gráfico, que é que o 30%, máis menos unha de cada 3 citas de atención primaria teñen a ver con problemas de orde psicolóxica, que é tamén un dos principais elementos causantes dos trastornos alimentares. Por tanto, a proposta do BNG o que pretende é mellorar en positivo a súa moción, recollendo e compartindo plenamente a reivindicación de que se manteña como mínimo a oferta de nutricionistas existentes na cidade, pero dende logo creemos que é importante que na abordaxe destas cuestións se vaya para alén dos titulares grosos e se aborde no seu conxunto. Obrigado. Gracias, señor voceiro. Ten agora a palabra o Grupo Popular. Grazas, presidenta. Bo día a todas e todos. Ben, fronte ás continuas e infundadas acusacións tanto de Partido Socialista como de BNG de desmantelamento da atención primaria en Galicia, a realidade é que o sistema sanitario galego continúa a facerse cada vez máis forte e cunha máis ampla carteira de servizos, como demostra precisamente este caso concreto. De feito, Galicia foi pioneira en España na incorporación de nutricionistas en atención primaria xa no ano 2022, o que permitiu, por primeira vez no conxunto do Estado, a incorporación destes profesionais ao sistema sanitario público. Este paso supuxo unha mellora na abordaxe de enfermidades crónicas como a diabetes ou a hipertensión, reforzando a atención dende os propios centros de saúde a través dun programa piloto cunha dotación orzamentaria concreta. O proxecto inicial implicou a contratación temporal, tal e como a señora Espinosa recoñeceu, dun número determinado de profesionais co obxectivo de avaliar o impacto da súa posible incorporación ao sistema. Dende a súa implantación atendeuse en toda Galicia a 106.497 pacientes que tiveron polo menos unha consulta co seu nutricionista.
Unha vez analizados eses resultados, a Consellería de Sanidade tomou a decisión de avanzar cara á consolidación desta figura, cumprindo co compromiso recollido nos orzamentos do presente exercicio 2025. Para isto serve facer un plan piloto para tomar as decisións oportunas e acordes ás necesidades. Mágoa que vostedes non sexan capaces de facer o mesmo coa AP9 para liberar a peaxe entre Vigo e o Porriño, se cadra porque medo lles dá a conclusión que poda sair de aí. En definitiva, non hai ningunha supresión, o que hai é consolidación coa creación en Galicia das 45 primeiras prazas estables de nutricionista no Servicio Galego de Saúde. Estas prazas, como digo, foron determinadas de xeito obxectivo logo de avaliar a actividade dos profesionais nestes 2 anos e tendo en conta, ademais, as recomendacións de ratios poboacionais establecidas tanto polo Consello Xeral de Colexios Oficial de Dietista e Nutricionista como da Asociación Española, que recomendan que haxa un nutricionista por cada 50.000 habitantes. Cos 45 nutricionistas, o Servicio Galego de Saúde cumpre ese criterio referente á poboación diana, permitindo que toda a poboación de Galicia teña acceso a esta atención conforme a criterios médicos. Exactamente que o que lles parece mal desto? Que o que lles molesta mal desto? Que se cumpla cos ratios e toda a poboación teña acceso. Que o que lles parece mal? En definitiva, este é o resultado de facer as cousas con sentidiño, que como se traballa en Galicia, a diferencia do que se fai noutros lugares. Así as cousas, por primeira vez estáse a crear prazas estruturais de nutricionistas no Servicio Galego de Saúde, por primeira vez en España, garantindo así a súa continuidade dentro do sistema público. Compre, neste sentido, salientar que a conversión en prazas estables supón un paso decisivo na consolidación deste servizo, garantindo a súa permanencia e integración dentro do modelo asistencial de atención primaria. O que demostra e desmonta a mentira do seu discurso dunha sanidade pública galega cada vez máis cativeira. A realidade é xusto o contrario, como ben saben apreciar maioritariamente os galegos. Xa entrando no concreto da moción, no que ten que ver co primeiro acordo da mesma, instar a Xunta de Galicia a cubrir inmediatamente as plazas de 16 profesionales nutricionistas que estaban a traballar en atención primaria de Vigo dende o ano 2022 ata hai uns días, cabe matizar que esas 16 prazas non existen como tal, senón que se realizou unha contratación temporal, vostede, señora Espinosa, mesmo recoñeceu, dentro dun proxecto piloto xa mencionado para avaliar o impacto desta nova categoría dentro do equipo de atención primaria. A vista deses resultados obtidos e con criterios médicos e non políticos, a Xunta de Galicia decidiu crear 9 prazas de nutricionista na área sanitaria de Vigo, sendo así o distrito de Galicia con maior dotación destas prazas. O que máis prazas de nutricionista ten. Polo tanto, estas 9 prazas, lonxe de supor unha diminución na atención á poboación, ven reforzar a calidade do servizo prestado porque os nutricionistas que se incorporan o farán con prazas fixas, asegurando unha maior estabilidade e continuidade asistencial dentro, como digo, do sistema sanitario público. Nese sentido, compre salientar que a aposta da Xunta de Galicia por consolidar esta figura responde a unha estrategia de fortalecemento do modelo asistencial garantindo que a incorporación de nutricionistas a atención primaria se realice de maneira sostible e con criterios baseados na avaliación da súa efectividade e na equidade na distribución dos recursos sanitarios e non na improvisación ás que nos teñen acostumados dende o Partido Socialista e mailo Bloque Nacionalista Galego neste asunto. É por iso que nós vamos votar en contra desta moción. Mais nada, moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Grupo Socialista para pechar o debate. Gracias de novo, presidenta. Señor Pérez, primeiro unha aclaración. Eu non falei só de nutricionistas vinculada ca obesidade. Lle pido disculpas se me entendeu mal, porque incluso relacionei moitas enfermedades que necesitaban desta especialidade, porque de falar só de obesidade estaría falando de dietistas e non estaría falando de nutricionistas que van moito máis alá que un tema de obesidade. E con respecto a emenda que vostede presenta non a vamos a aceptar porque creemos que a saúde mental ten que ter si unha dedicación moi específica e compre de que neste pleno falemos de como está a saúde mental en Vigo, pero no seu conxunto. Me parecería que sería deixar mal a toda a xente que necesita de atención, de prestación de saúde mental, falar solo dun área moi específica como a que aquí se plantexa. Por lo tanto, son dúas aclaracións. A ver, señor Martín, tan maravillosos somos en Galicia, tan maravillosos somos na sanidade, que
precisamente este fin de semana se publican os índices de aceptación da sanidade pos galegos. Incrementa a preocupación de todos os galegos pola sanidade. Baixa a valoración da atención primaria. Baixa a valoración da atención hospitalaria. Este é o resultado real do labor que fai a Xunta de Galicia en sanidade. Isto é o que din os galegos e as galegas, os vigueses e as viguesas da sanidade da Xunta de Galicia. Sí, señor Pérez. Sí, señor Pérez. E aquí están falando dun agravio máis contra esta cidade, contra Vigo. Non me vale que usted fale de que somos o que temos o maior número de nutricionistas, porque primeiro xa falta a verdad, temos o mismos que Coruña e Cee, pero que terá que ser proporcional a xente que teñen que atender, e fago favor e fale da xente que está asignada á área de Vigo e fale das que teñen asignadas outras áreas. Polo tanto, os datos non se pode xugar con eles, hai que falar con criterio e hai que falar con sensatez. Pero, bueno, nos dá igual, porque ustedes incluso falaban de que era un proxecto dos fondos europeos. Entonces, que me está dicindo? Que dispararon con pólvora do rei? Que me está dicindo? Que me está dicindo? Que non utilizaron correctamente esos fondos europeos? Pois se os utilizaron correctamente, ahora necesitaríamos exactamente o mismo número de nutricionistas para esta cidade. Pero remato xa, non nos sorprende para nada este a Xunta, este a sanidade que ten e este o trato que sempre lle dá a esta cidade. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Espinosa. Imos someter a votación esta moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a revisión dos protocolos de seguridade na sanidade pública, de Galicia, cubrición de prazas de profesionais nutricionistas en atención primaria. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 20 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto 9 da orden do día, 10, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a revisión dos protocolos de seguridade na sanidade pública e outros complementarios. Ten a palabra o Grupo Socialista. Comence a intervención, por favor, señor Espinosa. Gracias de novo, presidenta. Desde o Grupo Municipal Socialista queremos condenar rotundamente calquera agresión que se produzca a calquer persona. Pero hoxe toca falar das agresións ao personal sanitario. Personal que ven demandando da Xunta de Galicia desde hai anos a necesidade de adoptar medidas contra as agresións que veñen sufrindo. En áreas sanitarias como a de Vigo, os profesionales sanitarios vinculan o aumento das agresións na maior parte dos casos á demora na atención. E o número de agresións aumenta. E segundo o director do Observatorio de Agresións do Consello Xeral de Enfermería, hai unha infranotificación de incidentes violentos nos centros sanitarios, especialmente cando se refiren a insultos e amenazas que non se denuncian. E o epicentro das agresións sitúase nas urxencias, sexan de atención primaria ou hospitalaria, pero especialmente as primeiras casi cuatriplican as rexistradas en hospitales, seguindo os datos proporcionados pola propia Consellería de Sanidade. Todo apunta a que estas agresións prodúcense polas deficiencias do sistema sanitario, listas de espera inasumibles, demoras na atención, déficit de médicos e enfermeiras, en definitiva, pola saturación e colapso do noso sistema sanitario. E, por tanto, non está
nas mans do personal sanitario a solución. E piden que se lles axude para que poidan realizar o seu traballo en ambiente normal. Porque, efectivamente, o personal sanitario non é responsable dos males da Xunta de Galicia, non é responsable das listas de espera. O personal sanitario non é responsable da falta de atención, non son responsables da falta de recursos, non son responsables destas agresións ao personal sanitario, pero sí que son sufridores. Unha agresión para calquer profesional supón unha frustración, unha preocupación. Pode afectar a súa forma de desenvolver a actividade porque pensa que o fixo mal, cando realmente a situación nada ten que ver ca súa profesionalidade, senón coa ansiedade que sufre o enfermo ou enferma ou os seus familiares porque as súas expectativas non se cumpren. Sabemos que os sanitarios dispoñen dun botón SOS no computador, que poden activar cando se ven amenazados, pero non sempre pode activarse e consideramos que esta non é a solución, aínda que non negamos que calquera axuda é válida. Tamén demandamos cursos onde se formen os profesionales para saber detectar unha situación de violencia e todas as medidas posibles preventivas, pero tampouco son a solución, aínda que tamén lles axude. Os protocolos tamén teñen que ser revisados, pero o problema principal é a impotencia que senten os pacientes e os familiares polos déficits en atención sanitaria e que efectivamente dirixen cara aos traballadores porque son aos que chegan, aos que ven, aos que poden acceder e os que moitas veces responsabilizan das deficiencias do sistema cando en realidade son víctimas da nefasta e interesada xestión do Partido Popular en sanidade. Fai falta, pois, abordar as agresións no ámbito sanitario nos aspectos que hoxe propoñemos. Atacar a orixe das agresións e tomar as medidas necesarias para que se incrementen os profesionales e as camas e, con iso, disminuir as listas de espera e atención. Porque non hai nada que xustifique en ningunha ocasión e en ningún ámbito laboral unha agresión. E, lóxicamente, tampouco se xustifica con quen coida da nosa saúde. Por iso, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Vigo defendemos a tolerancia cero frente á violencia, sexa verbal ou sexa física. Esperamos que este rexeitamento seña compartido polos demais grupos apoiando esta moción, porque de non apoiar esta moción, creo que o personal sanitario non entendería absolutamente nada. Insisto, nunca olvidemos que son os que coidan da nosa saúde na sanidade pública galega. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Ten agora a palabra o Grupo do BNG. Define a Organización Mundial da Saúde precisamente a saúde como o estado completo de benestar físico, mental e social, e non solamente como ausencia de afeccións ou enfermidades. E precisamente no inicio do arranque dun debate dunha nova moción en relación á cuestión sanitaria, dende o Bloque Nacionalista Galego queremos expresar o noso total apoio á mobilización, á concentración que se está desenvolvendo nestes momentos ás portas do Concello, convocada polo colectivo Os Ninguéns, para urxir a dotar esta cidade dun parque de vivenda pública, porque sí, a pobreza e o empobrecemento son tamén un gravísimo problema de saúde e un gravísimo problema social que merece ser atendido tanto pola Xunta de Galiza como tamén por parte do Goberno municipal. Entrando nesta moción, dende o BNG, temos que sinalar a coincidencia en que o incremento dos problemas de seguridade que se están a detectar cun aumento de agresións ou de incidentes máis menos violentos en contra do personal sanitario, pero tamén personal administrativo de servizos xerais dos centros de saúde, a pesar de ter un carácter injustificável este tipo de conductas, sí que son síntoma dun problema moito máis grave e moito máis profundo que ten a ver co colapso que padece a atención sanitaria en Vigo. É
froito da desesperación que induce unha atención sanitaria recortada, mermada e cada vez máis lenta. Unha situación que é resultado directo das políticas de recortes e privatizacións coas que o Partido Popular converteron a área de Vigo na zona cero da desfeita sanitaria en Galiza, inducindo de maneira deliberada unha situación límite nos centros de saúde e atención primaria, tamén no propio punto de atención continuada que existe na cidade por falla de persoal, con listas de agarda insólitas, inauditas na atención primaria no noso país, impoñendo un modelo do Hospital Álvaro Cunqueiro recortado e privatizado que non atende as necesidades asistenciais da área de Vigo, impoñendo a atención a dúas velocidades na nosa área sanitaria a través dese singular concerto concurso con Povisa, co que o Partido Popular agora pretende aumentar un 16% a cantidad de diñeiro público que lle entregamos a ese centro médico en mans dun grande fondo boitre de capital luxemburgués e francés, iso sí, un 16% máis de concerto a Povisa en beneficio do seu accionariado privado, pero mantendo as mesmas ratios de persoal que siguen estructuralmente por debaixo das que se recollen nos centros públicos do Sergas. E a isto engadimos as enormes listas de agarda para alén da atención primaria no que ten a ver non só con intervencións cirúrxicas, senón mesmo coa práctica, coa realización de probas clínicas. Temos que lamentar o manto de opacidade co que o Partido Popular se nega a transparentar a realidade sanitaria no conxunto de Galicia, singularmente na área de Vigo. Son expertos xa non en camuflar, sino en torturar os datos para que pareza que hai menos do que hai. E malia todo, vemos como os datos oficiais recoñecidos polo Sergas, os últimos dispoñíveis, que son os do primeiro semestre do ano pasado, 2024, recollían que había preto de 10.000 persoas agardando intervencións cirúrxicas na área de Vigo. 1.000 máis dos que había no ano anterior, como unha evidencia rotunda, inequívoca e incontestável de como se avanza na precarización da atención sanitaria, de como se avanza no combate, dende logo intenso do Partido Popular, en contra da rede sanitaria pública. É evidente, por tanto, como sinalábamos no inicio, que pro BNG esta situación provoca unha evidente e injustificável desatención do punto de vista sanitario que se acaba por traducir en elevadísimos niveis de desesperación da poboación. Un elemento que tamén está a contribuir á xestión nefasta no ámbito sanitario da Xunta do Partido Popular con prácticas absolutamente abominables como é o feito de que se estén suprimindo citas sin comunicarlo ás pacientes e aos pacientes, de probas clínicas e mesmo de intervencións de menor alcance, donde as persoas prevén que van ter unha intervención, unha proba nunha determinada altura, na súa aplicación, esa que dio o inefábel Conselleiro de Sanidade que todo o mundo manexa magníficamente ben, cando a manexan o que ven é que o Sergas lle suprime a cita sin ningún tipo de explicación. E é unha situación, dende logo, que ademais mereceu a enorme contestación por parte do conxunto da cidadanía de Vigo a través dunha masiva movilización en datas recentes demandando a reconstrución da área sanitaria de Vigo. Benega, vamos a apoiar esta moción, entendemos que compre reforzar os mecanismos de intervención diante dos problemas de seguridade que se detectan, mas seguimos insistindo que o que hai que afondar é en combater as causas que o provocan. Máis nada. Ten a palabra agora o Grupo Popular. Grazas, presidenta. Señora Espinosa, nós compartimos a preocupación diante das agresións aos profesionais sanitarios, tanto físicas como verbais. Efectivamente, é intolerable e incomprensible que teñan que sufrir este tipo de situacións e, polo tanto, o primeiro que compre, como non, é condenar públicamente calquera tipo de violencia. A seguridade do persoal sanitario, xa que logo debe ser prioritaria. Tolerancia cero, efectivamente, claro que sí. Nese senso, hai que destacar que a Consellería de Sanidade leva tempo xa demostrando e mostrando a súa preocupación e tomando decisións ao respecto. Proba diso é a existencia de medidas específicas para abordar este problema que se veñen adoptando, como digo, dende aí xa tempo. Miren, dende o ano 2015 existe un plan específico de prevención que recolle os procedementos a seguir ante unha situación de violencia para o personal sanitario. Ademais, nos centros de saúde, como seguro que sabe, existe un dispositivo de seguridade nos equipos informáticos de todas as consultas e en todas as categorías profesionais que consiste nun botón do pánico. O premelo xérase unha alerta SOS que aparece en todas as pantallas do centro para que se acuda en axuda de quen o precise.
Así mesmo, está en funcionamento un procedemento específico de actuación e apoio profesional chegado o caso o que, entre outras cousas, inclúe actuacións por parte das direccións das áreas sanitarias e a asistencia psicolóxica e mesmo asesoramento xurídico. Tamén se conta coa colaboración directa, como non podía ser de outro xeito, das forzas de orde público no caso de que se lle solicite presenza en calquera centro de saúde. Outras medidas máis recentes son unha guía informativa para profesionais ante unha situación de violencia externa, formación en comunicación, xestión de conflitos ou manexo de pacientes asitados, campañas institucionais de sensibilización e concienciación e a creación da figura do coordinador de violencia laboral. Mire, grazas a todos estes plans podemos observar como os números de agresións a sanitarios en Galicia son moi inferiores á media estatal, concretamente menos da metade. É dicir, que mentres no conxunto de España a media de agresións aos profesionais sanitarios é de 24 por cada 1000 profesionais, os datos en Galicia sitúanse en torno ás 10 agresións por cada 1000. Como digo, menos da metade. O cal non quere dicir que non exista efectivamente un problema, obviamente, que non haxa que seguir traballando para tratar de acabar con el. En ese camiño, a Xunta de Galicia non permanece impasible ni cos brazos cruzados. O contrario, nese obxectivo se marcan precisamente novos compromisos adquiridos e anunciados hai ben pouco, como son a constitución dun amplo grupo de traballo con colexios de médicos, xestores sanitarios, personal do 061, emerxencias e forzas e corpos de seguridade para levar a cabo un análise polo miúdo e non ás presas, como pretenden vostedes con esta moción en apenas 30 días. Hai que facer as cousas ben. A valoración de novas medidas mediante a videovigilancia en corredores e salas de espera dos servicios de urxencia ou de admisión, o estudo da ampliación a novos espazos do botón de alerta instalados xa, como digo, en 15.700 ordenadores e, por suposto, seguir acompañando e prestando asistencia á letra das vítimas, tal e como se ven facendo. Ademais de todo isto, a Consellería de Sanidade xa lanzou unha campaña de concienciación entre a cidadanía apelando ao respeto ao personal sanitario, porque isto tamén vai de educación. Por certo, debemos salientar que foi no ano 2017, dicir, baixo un goberno en Madrid do Partido Popular, cando o Ministerio de Sanidade puxo en marcha por primeira vez o rexistro de agresións a profesionais no Sistema Nacional de Saúde, precisamente para poder analizar e adoptar as medidas oportunas. Vostedes, pola contra, veñen de votar en contra da tramitación no Congreso dos Deputados dunha proposición de lei presentada polo Partido Popular para protexer os profesionais sanitarios e reforzar a súa seguridade. Iso é o que non se entende, señora Espinosa. Iso é o que non entenden os profesionais sanitarios. En canto aos causantes que menciona o PSOE das agresións, que vostedes relacionan coas longas listas de espera e a saturación e o colapso do sistema, como sempre din, compre recordar que a espera media en Galicia para unha cita en atención primaria é de 6 días, fronte aos 9 días do conxunto de España. Isto é, en Galicia, 3 días menos. E casi que a metade dos médicos citan en menos de 2 días. En todo caso, sorprenden as solucións máxicas que di a señora Espinosa nesta moción porque ela ben debería saber que é imposible incrementar o número de profesionais en 6 meses pola escaseza de médicos que hai. En tal caso, se queren aumentar os efectivos, deberían pedirlle ao Ministerio de Sanidade medidas como a homologación de títulos para que poidan exercer médicos extracomunitarios e non ter que esperar anos e anos, aumentar a idade de xubilación voluntaria ata os 72 anos ou flexibilizar os criterios de acreditación de prazas MIR para poder formar máis médicos. E en canto ao número de camas, señora Espinosa, existe un protocolo perfectamente deseñado e preparado para dispor no momento que haxe un pico da demanda que hoxe en día non é necesario aquí en Vigo. Por todo isto, vamos votar en contra desta moción, porque isto vai de seguir traballando dende o rigor para ser máis efectivos, non de propoñer medidas demagóxicas e efectistas agora que se achega o 10 de marzo, Día Europeo contra as agresións aos sanitarios. Que iso vai a súa moción. Máis nada, moitas grazas. Ten a palabra a señora Espinosa para pechar o debate. Bueno, antes de entrar no que é a moción, me gustaría decirlle ao señor Pérez que con todos os respetos pa xente que se está manifestando aí fora, creo que se equivocou e posiblemente vostede pensara que estaba no pleno do Concello de Pontevedra, porque ali precisamente non teñen ningunha medida de axuda á vivenda de xente que a necesita. En este Concello sí que a temos. Polo tanto, non está absolutamente desorientado con respecto a donde plantexa os problemas. Vigo, si os ten, por favor, reclame en Pontevedra
donde goberna o seu partido político, que ali sí que non teñen nada de nada, absolutamente de nada. Pero vamos a entrar xa na moción. Eu, señor Martín, sí que falei de medidas que están en vigor, como é o botón SOS, e non as vou a repetir, sí que dixen que as valorábamos, pero tamén dixen que efectivamente esas medidas eran absolutamente insuficientes para defender os nosos profesionales. E non me veña a decir vostede aquí de que a Xunta está traballando en botarlle unha man, porque eu lle digo, mire, o número de agresións de enfermeiras disparouse en Galicia no 13% no último ano. E estes son datos do Observatorio de Agresións do Consello Xeral de Enfermería publicados recientemente. Pero lle digo máis, a Organización Médica Colexial e o Colexio Xeral de Enfermería din que as agresións van en aumento. E non é certo os datos que pon aquí encima da mesa con respecto a Galicia. Por favor, compróbeos. Somos a quinta comunidade autónoma con maior número de agresións ás enfermeiras. Isto non se pode consentir. E que non se pode consentir seguir así. E que vemos que está facendo a Xunta de Galicia? Pondo parches. E agora está intentando botar un parchiño na Coruña, donde hubo unha agresión moi grave. Pero se olvida das demais áreas e de Vigo non puxo encima da mesa nada, absolutamente nada, para axudar a xente. Dígame unha medida que puxo a Xunta de Galicia en marcha para axudar os profesionales da área sanitaria de Vigo. Polo tanto, non é certo. E os médicos, xa yo dixen aquí unha vez, yo debemos o goberno de Mariano Rajoy, que disminuiu moitísimo o número de mires que sacou. E agora se están incrementando nun 48%. E a idade, lle recordo que a idade dos médicos foi un señor que se chamaba Montoro, que precisamente non era do Partido Socialista. Pero lamento profundamente, e vamos ao que nos trae aquí, lamento profundamente que o Partido Popular non se sume a defender os nosos sanitarios. E terán que explicar a todos e cada un deles. Vou a someter a votación a moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a revisión dos protocolos de seguridade na sanidade pública e outros complementarios. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobada por 19 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto 11º da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a adopción de diversas medidas relacionadas cos recursos medioambientais. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bos días a todas e a todos. Gracias, señora presidenta. O pasado 18 de febreiro, a Xunta de Galicia publica no DOC a orden onde establece as bases reguladoras para a concesión de axudas a entidades locais de Galicia para aplicacións de solucións baseadas na natureza, orientadas á prevención de riscos asociados ao cambio climático en espacios urbanos e periurbanos. Estas axudas forman parte do mal chamado Programa Galicia Refugio Climático. O obxectivo principal, como di esta orden, é fomentar actividades que contribúan a infraestructuras verdes e a conectividade dos espacios verdes, incrementando a biodiversidade, mellorando a conservación, adaptándose ao cambio climático, mellorando a calidade ambiental, creando espacios saudables, bla, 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 bla. Toda esta literatura acaba dicindo que as entidades beneficiarias destas axudas somos todos os concellos de Galicia, é dicir, 313 que son os que forman a nosa comunidade, 2 millóns de euros que son os que aparecen aquí, dannos unha media de 6.000 euros por concello. Me gustaría que me dixeran os concelleiros do PP para que dan 6.000 euros de axudas para este concello, para seguramente recuperar, non sei, 20 metros cuadrados do río Lagares. Ademais, estes proxectos teñen que ver a luz antes de novembro deste ano.
Tamén me gustaría que me explicaran como unha medida medioambiental de recuperación da biodiversidade se pode levar a cabo seriamente en 6 meses, cando normalmente son plans bianuais para a recuperación e para non malgastar o diñeiro. A Xunta de Galicia ten un papel fundamental na xestión e conservación do medio ambiente dentro do seu territorio e tamén en Vigo, non son os concellos do PP, e queda ben claro cales son as súas competencias. Díganme vostedes que están a facer na xestión e conservación de patrimonios naturais, onde as comunidades autónomas son responsables da protección e conservación dos espacios naturais, incluídos os parques naturais, como temos aquí en Vigo, como é a Illa Cíes. Dígame que intervencións, aparte da retirada de 2 fincas nas Illas Cíes de eucalipto, estánse a facer, cando os traballadores se queixan da falta de efectivos humanos e económicos para este parque natural. Dígame que están a facer a Comunidade Autónoma de Galicia na xestión dos recursos hídricos, non? É súa supervisións dos ríos, dos lagos e os acuíferos. Por que non toman medidas de prevención e de control? E por que non participan nas limpezas que está a facer e nas retirada de especies exóticas que está a facer só o Concello de Vigo? Miren, tamén teñen competencias na promoción da biodiversidade. Teñen que encargarse da protección da fauna e da flora autóctonas. Que están a facer tamén nestas competencias exclusivas a Xunta de Galicia? Que están a facer na loita contra especies invasoras? Pois tamén yo digo, cero patatero. Teñen tamén a competencia exclusiva do desenvolvemento sostible. Agora mesmo, un dos sectores máis importantes na nosa cidade é o turístico. Que están a facer nas prácticas sostibles turísticas nesta cidade, en Vigo? Cero patatero tamén. Teñen tamén a responsabilidade da restauración de ecosistemas. Que ecosistema na cidade de Vigo se está a restaurar neste momento nos últimos 15 anos por parte da Xunta de Galicia? Tamén lle digo, ningún. Teñen tamén a labor da educación medioambiental. Claro, como o Concello de Vigo se ocupa deste plan de educación, pois entonces que fan? Pois ahorrarse o diñeiro e ahorrarse os plans nesta educación e concienciación ambiental, claro. Pero o que sí ten claro o PP é a regulación de actividades con impacto ambiental. Curioso, verdade? Que dentro desta orde publicada fai escasamente unha semana se inclúa a mutilación dos mapas da Estrategia de Infraestructuras Verdes. Quero dicirlle que moi oportunamente aparece a mutilación do mapa da Zoa de Altri neste anexo da orden destes míseros 2 millóns que nos corresponden aos 313 concellos de toda Galicia, aquí aparece a mutilación. Bueno, pois moi oportunamente a Xunta de Galicia favorecendo unha mega factoría na metade do corazón de Galicia. Miren, nesta moción o que queremos é transmitir todas as necesidades que ten Vigo en cuestiones medioambientais, todas as necesidades que ten que cubrir a Xunta de Galicia que non están a facer. E por eso lles pido a todos os concelleiros que apoien esta moción. Moitas gracias. Grazas, señora concelleira. Grupo Municipal do BNG. Se o obxectivo desta moción era, como ben de sinalar a señora Rodríguez, recoller todas as necesidades en materia medioambiental da cidade de Vigo, da maior cidade de Galiza, infelizmente, señora Rodríguez, temos que dicirlle que de maneira moi evidente non o conseguiu, non? Mire, cando lemos o texto desta moción, sinceramente, con todo respeito, temos que recoñecerlle que dubidábamos de se era unha provocación ou un acto de pura inconsciencia, non? En todo caso, o que é evidente polo tenor, polo contido desta moción, mais tamén polo sentido da súa intervención, é que en realidad estábamos diante dunha tomadura de pelo, non? En primeiro lugar, porque sorprende que o seu goberno, que é o campeón dos arboricidios con ese alcalde leñador, ese goberno que fai brazos caídos diante dos reiterados vertidos contaminantes no río Lagares, ese goberno que autoriza que se vandalicen os xardíns históricos da Alameda, incluídos exemplares catalogados en beneficio da empresa madrileña que se lucra do CIES Market, ese goberno que o único cambio que fixo no zoo foi cambiarlle o nome, mais insistir no mesmo modelo exhibicionista agora
Aventura como parque multiaventura, dende logo os seus conceptos son bastante cutres do punto de vista político, ou ese goberno que sigue mantendo a ameaza de tronzar as parroquias rurais que son o pulmón verde desta cidade con 2 viais de alta capacidade como é a nova A52 e a PO010, ou que pretenden impoñer unha mala copia de Madrid Central en 4 mini perímetros, penalizando económicamente aquelas e aqueles que non se poidan comprar un vehículo eléctrico. É o seu goberno o que se fai abandeirado sen disimulo do turismo de masas, por terra, mar e aire, sin ningún problema, ou que acaban facendo unha grande actuación de recuperación ambiental e de respecto á biodiversidade, como é instalar 30 anos despois un novo paseo de formigón de maior largo no areal de Samil. Eses son algúns dos exemplos da flamante política ambiental do Concello de Vigo. Por iso, o BNG, nun exercicio de xenerosa cooperación con vostedes, formulamos unha emenda á totalidade da súa moción para darlles a oportunidade de que traian este pleno unha batería concreta de acordos concretos que de verdade permitan avanzar cara a un Vigo máis verde e máis sustentável en termos ambientais. Exixíndolle a Xunta de Galicia, claro, que alargue a súa implicación na conservación e a mellora dos recursos ambientais da cidade, que poña en marcha proxectos específicos que promovan a biodiversidade en Vigo, que fagan posible en colaboración co Concello de Vigo superando o bloqueo do seu pim-pam-pum partidista, que se convirta en realidade que exista esa faixa de protección forestal, ese anel ou cinto verde, chámeno como queiran, pero fágano, para que se executen programas medioambientais co obxecto de protexer e mellorar os espazos naturais da cidade e para que cooperen para que o mal chamado Vigo Nature deixe de ser un medio zoo parque aventura e avance na súa transición ecolóxica e sustentável aplicando a estrategia Zoo 21 como teñen aplicado outros recintos, outros centros en toda Europa. Mais tamén lle poñemos deberes ao seu goberno para que exerza a súa competencia delegada, para que exerza a súa área, non? E por iso temos que principiar por reclamarlles que executen os acordos adoptados por este mesmo pleno a finais do ano 22 naquela moción que promoveu o BNG en favor do benestar animal da nosa cidade. Temos que demandarlle ao seu goberno que deseñe e aplique un plan integral de protección do arboredo e que promova a actualización da Ordenanza Municipal de Medio Ambiente que coa súa anuencia o seu propio goberno incumpre de maneira tan flagrante como reiterada. Temos que demandarlles que retiren da revisión do plan xeral eses proxectos de viais que ameazan con tronzar as nosas parroquias, pero que tamén retiren esa pretensión de sustituir 25.000 metros cadrados de bosque nun novo multiusos para grandes concertos na Carballeira de Casaliños na Barroca en Navia e que desistan desa pretensión de legalizar pola porta de atrás un pelotazo en primeira liña costeira como a da urbanización de Chales Vips en Cabo Estai. Creemos que teñen oportunidade de recuperar a aposta por intervir e recuperar de verdade o sistema dunar da praia de Samil desbotando o seu proxecto caduco e fracasado. Creemos que é momento tamén de adoptar medidas necesarias para lograr que os cursos fluviais do Lagares, do Ifonso e do río Barxa, que teñen unha importancia ambiental evidente, se convirtan en espazos naturais de interese local, que poñan en marcha unha estrategia local de sustentabilidade que faga que a declaración de situación de emerxencia climática que vostedes mesmos votaron no ano 2019 deixe de ser un brindo ao sol, que o refuxio de animais da Madroa teña mellores condicións e, dende logo, que avancemos tamén en promover unha mobilidade alternativa ao uso do vehículo privado, dende logo con outro modelo de zonas de baixas emisións, mas reforzando a EITO un sistema, unha rede de transporte urbano que a día de hoxe continúa tendo 250 frecuencias menos das que había no ano 2019. Se o que quería era abordar as necesidades ambientais de Vigo, aquí está a emenda do BNG. Ten a palabra o Grupo Popular. Empezo por coincidir que me parece penosa e me parece unha tomadura de pelo esta moción. Hoxe falamos de medio ambiente, un tema que debería unirnos a todos, pero non podemos permitir que se use unha vez máis como arma política. A moción do PSOE non é unha chamada acción, é unha farsa que ignora o traballo real da Xunta. Non aceptamos leccións de quen deixou o patrimonio natural en segundo plano durante décadas. Mentras o PSOE fala de urxencias inventadas, nos actuamos. Pero falemos con datos. A primeira das súas peticións. Exixencia de 3 millóns para Vigo Nature. Pero en que estamos? Vigo Nature é ou non é xa un parque que dicen vostedes que o ano pasado tuvo 5.000 visitantes e que este ano, no mes de novembro, noticia recente, xa anuncia o alcalde
que se vai a inaugurar porque invertiron ou van a invertir 150.000 euros, e por que nos piden ahora 3 millóns? Home, a resposta é moi fácil. Mire, será para tapar a súa propia incompetencia. Lle lembrolle que no ano 2023 o Concello de Caballero perdeu 6 millóns no perte da auga por unha mala xestión. Mire, seguimos. Mais. A segunda petición que fala é de 2 millóns, 2 millóns para os montes periurbanos de Vigo. Mire, de novo, ignoran a realidade. Mire, as comunidades de Montes de Vigo recibiron nestes últimos 4 anos 1.300.000 en no que usted dice que non se entera, que en CIES se invertiron cerca de 2 millóns estes 2 últimos anos. Usted, claro, se non, entérese, si a Xunta de Galicia, lle paso os datos, se quere aí, lle paso os datos, Bien, os ten aquí, 2 millóns, con casos concretos. Bien. No portal da Mancomunidade de Montes de Vigo aparecen reflexado pola Lei de Transparencia os cartos e as axudas que ten a Consellería, en este caso, das diferentes departamentos das consellerías. Mire, levan nestes últimos 3 anos para subvencións para obradoiros, igual que fan o Concello, pero a característica é que a Xunta dobla os cartos invertidos en obradoiros. Vale. Bien, falan, e bueno, nese portal fala a Comunidade de Montes, en este caso os comuneiros de Vigo, dicen que non vemos interés por parte do Concello na o anel verde. O din eles, e fai pouco, no mes de agosto. Teñen aquí os medios de comunicación. Nos falan de programas ambientales. Hombre, señor Fon, non se vai a rir seguramente disto. Sí. Mire, no ano 2011, vostede formaba parte da Comisión de Goberno que decidiu adherirse ao Pacto das Alcaldías por o Clima en Europa. Non estaba o señor Ángel Rivas, que ese día non estaba, polo que aparece aquí na memoria, en este caso da acta. Un éxito. Os primeiros foron en adherirse, pero foi un éxito, pero no ano 22 votáronos, con B, votáronos de ser os primeiros de Europa. Que pasou aí? Non se ríe? Pois é un pouco penoso isto, Mentras pasaba isto que os votaron, a Xunta de Galicia recibiu, a Comisión Europea pon a Galicia como exemplo del éxito del Pacto das Alcaldías por el Clima. O dicen os medios de comunicación. E mire, para o señor Aneiros, si entra, vai para todos, sí, si entra vostede no boletín, ou en este caso na Comunidade Europea, vale, aparece Coruña con un exemplo claro de participación no que lle falaba, nese comité ou nesas cidades pola enerxía. Coruña, sí, Coruña. Aparece o Grove, tamén, que se adheriu no ano 2020. Aparece, que lle gusta tanto, señor Aneiros, Porriño, tamén aparece aquí. E a diferencia entre Porriño e Vigo. Vigo en negro, porque votáronos fora. É dicir, e ante iso despois se queixan de que non nos aceptan nada. Bueno, nos entendemos, non podemos votar a favor, e entendemos e agradecemos o BNG que nos dice que sigamos, a Xunta de Galicia que siga iso, e entendemos tamén a seu que siga. Para pechar o debate, ten a palabra a voceira do Grupo Socialista. Gracias, señora presidenta. Bueno, o concelleiro do PP, señor Benavides, que podo esperar dun concelleiro que antes de vir para Vigo se fixo unha foto en Porriño, non? Presumindo das inversións que se iban a facer no Río Louro, verdade? Todas esos millóns que foron para Vigo, para Porriño, perdón, e que vostede non foron capaces de invertir un só euro no Río Lagares, no Río Barça ou en calquera das zoas húmidas de Vigo, verdade? É curioso
o nivel que ten, verdad, presumindo noutras cidades, e cando lle nombran aquí concelleiro, pois echarnos en cara de que están a facer moitísimas cousas aquí na cidade. Quero recordarlles que en fauna, en flora, vostedes, en especies invasoras, invertiron na zona de Vigo cero. Cero patatero, sí, porque as franxas nas que se están actuando por parte da Mancomunidade de Montes son competencia da Xunta de Galicia, non do Concello de Vigo. Son competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Pois prepárenlas. Levan 15 anos gobernando, preparen estas francas. Teñen que pasar o traballo a Mancomunidade, que está de escaso de medios, está escaso de diñeiro, pero non vostedes, como sempre, levando as competencias para que se as fagan outros, non? Como estamos a facernos no río Lagares, por parte de Fomento, non? No control. Quen recorda como era o río Lagares a Praia Samil fai 15 anos, antes de que chegáramos nosotros? Pois era como era o río Lagares. Vostedes eran capaces de acercarse a este río que agora mesmo presume da súa biodiversidade? Vostedes coñecen o paseo de Lagares por completo, que se acaba de recuperar unha parte moi importante por parte do urbanismo? Vostedes coñecen a inversión que se fixo na potabilizadora de augas de Vigo, coa mellor auga de toda a nosa comunidade por parte da Concellería de Fomento? Non me extraña que disparen contra todos os concelleiros, porque todos lle molestamos. Todos molestamos as accións medioambientais que estamos a levar no noso Concello. E miren unha cousa, non lle permito a ninguén que nin siquiera foi capaz de entrar no Vigo Nature, que non o coñece para nada, que o único que fai é lanzar bulos sobre esta concelleira e sobre os traballadores do Centro de Protección da Madroa, sobre os traballadores profesionais, lanzando bulos fai 2 meses que lle contan sen comprobar. Non lle permito a ninguén que colla e que me diga que son, a min pode dicirme o que queira, que son unha absoluta desastre como concelleira. Pero os traballadores da protectora, que non me extrañaría nada, que como sigan lanzando estos bulos, sí? O sea, é fantástico que o que faga é coller e atacar a 17 personas, veterinarios, non, 17 personas que están a traballar no refuxio, que son animalistas en defensa dos animais e que traballan ali 24 horas, pois vostede, en favor de conseguir 4 votos, o que fai é atacar estos traballadores. Finalizou o seu tempo. Disculpe, presidenta. O sinto. Entendo que non aceita a emenda, verdad? Por suposto. Eu creo que algún día nesta Cámara deberíamos facer un pleno para analizar a privatización de servicios. A xente de Vigo quedaría asombrada de o que o BNG, por exemplo, di aquí e non fai en outros lugares. Eu teño datos máis que sobrados, verdad, de servicios que se presentaban públicamente e que o BNG decidiu concesionar. E, polo tanto, eu creo que, claro, que decir cousas en voz alta que non se corresponden co que logo se fai, pois deixa bastante en evidencia as defensas do público, cando, repito, eu podería poñer moitos exemplos, pois, por exemplo, de sacar a concesión, como se trataban as estruturas provinciais na provincia de Pontevedra, ou tantas outras cousas que se prestan de forma a través da concesión e non públicamente. Ou tamén non de falar cantas cuestións que teñen que ver cos servicios públicos se recuperaron da concesión privada. Quedaría moi sorprendida a xente de Vigo tamén cando falamos de transporte público e de promover o transporte público, porque hai cidades onde non hai nin siquiera transporte público, nin bo nin malo, non hai. O mellor transporte público de Galicia faise aquí, neste concello. Sí, con datos, con datos. O que ocurre é que é aquelo de que te digo que fagas, pero eu non o fago. Xa saben vostedes a que me refiro. Así que creía que era obrigado
facer esta aclaración porque as falsedades non poden quedar escritas nunha acta sin que alguén diga realmente como actuamos uns e como actúan outros. Na teoría X, pero na práctica Y. E isto é a realidade. E agora xa, pois, poño a votación esta moción instando a Xunta de Galicia a adopción de diversas medidas relacionadas cos recursos medioambientais. Votos a favor da emenda, perdón, da moción. Votos en contra. Queda aprobada por 17 votos a favor e, perdón, 18 a favor e 8 en contra. Pasamos á parte de control. No punto 12 da orde do día, dar conta de resolucións de alcaldías ditadas entre o 21 de xaneiro do 25 e o 16 de febreiro do 25, incluídas no expediente 1829/1102. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 13º, dar conta de resolucións asinadas por concelleiros, concelleiras, delegados, delegadas, ditadas entre o 21 do 1 do 25 e o 16 do 2 do 25, incluídas no expediente 1830/1102. Algúnha observación? Non hai observacións, queda dada conta. No punto 14, formulación de rogos. Sí, grazas, presidenta. O Bloque Nacionalista Galego trasladamos o seguinte rogo, que o Goberno municipal adote as medidas urxentes necesarias para que non se repita o que está a acontecer nas últimas semanas nas instalacións deportivas de Samil, na que as persoas usuarias e clubs deportivos que ali adestran non poden acceder ás mesmas ao atopalas pechadas sen previo aviso por non contar con personal suficiente para a súa apertura e con carácter xeral que se mellore a atención e mantenimento das instalacións deportivas municipais. Grazas. Grazas, presidenta. Rogamos que, coincidindo neste 2025 co 10º aniversario do pasamento do poeta Carlos Oroza, o Concello de Vigo lle renda homenaxe instalando unha estatua na cidade para lembrar a súa figura. Grazas. Non hai máis rogos. Pasamos ao punto 15º, formulación de preguntas. Si, temos a seguinte pregunta. Diante da caducidade da concesión municipal do servizo de autobús urbano o vindeiro 7 de xuño e tras o recoñecemento por parte do alcalde de que se vai a cometer unha nova prórroga, pero sen indicar a súa motivación, condicións nin duración, cando se van dar a coñecer os resultados do estudo encargado polo Concello para a mellora do servizo que incluía unha nova modelización da rede de transporte? No momento oportuno, señora concelleira. Algúnha pregunta máis? Grazas. Ben, dende o Partido Popular preguntamos cal é o motivo polo que agora que se cumpren 2 anos do pasamento de Ceferino de Blas, o alcalde da cidade aínda non teña nomeado un novo cronista oficial de Vigo. Grazas. Contestaremos por escrito. Non habendo máis asuntos na orde do día, levantamos a sesión. Bo día.